Bueno, pois eu antes de comezar co acto, pois gustaríame darlle as grazas á Asociación Avenida, pois por contar comigo para conducir un pouco esta xornada, este evento, e nada, sen máis, pois, darlle as grazas, porque para mí é todo un honor. Como eu sou un profesional da palabra, pois trouxe un pequeno nome, dicir pequeno, grande, pois para levar un pouco todo máis organizado, todo un pouco máis estructurado, e que nos vayan seguindo as cousas o mellor posible. Como ben vos dicía, pois, bueno, boas tardes a todas e a todos. Antes de nada, dar as grazas a todos os asistentes, autoridades que temos hoxe con nos a Roberto García, deputado de Participación Cidadá, e a Agustín Méndez, que é alcalde accidental. Pois, o que dicía a todos os que estades hoxe aquí para celebrar o 122 aniversario de Abelino Díaz. Agradecer tamén o traballo e o esforzo que a Asociación Abelino Díaz fixo e fará para que este tipo de actos sexan posibles para todos vos, pois pido un forte aplauso. Ben, esta xornada forma parte do traballo que esta asociación ven facendo desde fai máis ou menos uns 5 anos, coa finalidade de dar a coñecer a figura e a obra de Abelino Díaz. Esperemos sexa un grande área máis para conseguir que a Real Academia Galega recoñeza o excelente traballo deste poeta e lle dedique o Día de Letras Galegas. Ao longo da tarde teremos a oportunidade de gozar de diferentes expresións culturais que irán de música, poesía, conferencias e documentais. Xa sen moito máis, vamos ir dando comezo a serie esta de actividades que vamos a ter durante esta xornada, coa proxección dos documentais sobre as 14 razóns para un Día das Letras Galegas e sobre os actos do 120º aniversario respectivamente. Entonces, deixo-vos cos documentais. Vale. Íbanse como somas polo camiño adiante, cos embrullos ao lombo, como somas que fuxen de si mesmas, arrastre, lixadas pola mente, deixando somas orfas nos seus vales. Íbanse, pesarosos e doídos, a cata de vieiros novos, en percurra de novas terras donde afincar os soños e os debezos. Iban en busca de cabana e chaila, donde pousar e sementar garelos de millo novo, teimando rexurdir coas frontes enxoiadas de farmantes suores, sen angurias e libertos do peso abafante das vidas castigadas por Deus e polos homes sen piedade. Iban a percura de horizontes e de xanelas novas, para poder ollar o ceo non sempre debruzados en rima dos carolos. Iban a percura da liberdade, da xustiza e o pan dondo que non tiveran na súa herdade dende o fondal dos séculos choídos. Íbanse pobres, tamén sin decatarse que quizabes somente toparían as campas arrentes dos camiños, sin lousas, sin bitafes e sin nomes. A morte sin ter quen os chorase o derradeiro sono, o total acougo, o infindo silenzo. Si, todo o derradeiro, lonxe, e o primeiro consolo, con non ser. Creo que a figura de Abelino, a quen eu non coñecín, estaría moi orgulloso da Meira que hoxe está aquí, connosco. Estaría moi orgulloso de todos vós. Porque en Meira xa non é que eu era un poeta como era el, senón que xa hai outro poeta novo. Non é que nesta terra haxa un rapaz que poda tocar a gaita, que o hai, pero é que hai un rapaz que se chama David que toca o clarinete. E que hai unha cidade ou unha pequena vila onde antes a xente facía unha foto de retrato, pero é que ora tedes cineastas. Quero dicir, eu non sei que pedirlle máis a Meira, pedida a independencia. Non se me ocorre outra cousa máis que poda ser, porque xa sodes suficientes para ter un reino propio, ou en todo caso pedir unha monarquía. Pero en todo caso, insisto, creo que é un pobo do que podedes sentirvos orgulloso e eu, representando a Abelino, no que me corresponde, recoñezo que dá gusto vir a sitios onde se encontra esta calidade humana e cultural.
paciencia que ten este momento Avelino Díaz para pensar que tantos anos despois do seu pasamento, tantos anos despois dunha vida difícil, lémbranse del, e lémbranse del precisamente no sitio máis difícil de que se lembren de na súa terra de Meire e os Cheiregos. É un emigrante típico que a base de esforzo e de emulación e de contacto con outras persoas se convirte nun dirixente societario, nunha persona importante, sobre todo na Federación de Sociedades Galegas, e nun autor, como aquí vemos, nun autor de obras literarias que publicadas con grande esforzo, mesmo del, personalmente, no Buenos Aires dos anos 40, indican en que medida eran capaces antigos emigrantes con poucos recursos de ir transformando o seu propio nicho cultural. Ese Avelino Díaz, grande entre os grandes que hoxe de novo revive gracias a vos, porque Avelino Díaz, se non fora Meira e os meiregos, hoxe sería só unha lembranza. Afortunadamente, hoxe é vida. Pola pucha esquecida de cubrir teu cabelo, pola mansa tristura que nos teus ollos sai, pola santa pobreza do teu calzón rabelo, e a resgada chaqueta que xa foi de teu pai. Por alán que non deron as mansiñas roxelas ou se a deron, tua nai non chegou a cardar para facerche calcetas que poñer nas canelas contra os feroces azoutes da xeada e o ar. Porque soi un rumor de inocencia te arrola, porque xa non te acolles o amor dun regazo, pola túa ignoranza dos camiños da escola, polos calos que fixo na túa mau o angazo, por esa soidade que se amosa no fondo das túas olladas e na tona da face, polo pan moreniño que non comes dabondo e receso de cote non dondeza lle nace, polo teu corazón que tremente e dorido con infindo de goro che latexa no peito, porque sendo meniño xa te ves aflixido cando tiñas que ser as ledicias afeito, polos zocos pesantes que che firen os pés, pola murcha nenez e esa dor que refrexas, polos fondos de goiros de agarimos que tes, Anxeliño Labrego, benzoado ti sexas. Rosa Puente dixo da figura de Avelino Díaz que merece a pena que se evoque o seu nome e se homenaxee para que os mozos saiban da existencia dun poeta, dun escritor comprometido cos seus ideais republicanos e nacionalistas, dos que nunca claudicou, dun home íntegro, sinxelo e cabal, un bo galego. O gran Neiras Vilas, que coincidiu con Avelino en Buenos Aires e de quen foi seu amigo, dixo del que posiblemente fora un dos mellores versificadores da literatura galega. Xosé Benito Braida, nas súas viaxes aquí a Galicia, sempre me ten insistido moito en que había que facer algo por Avelino. Avelino Díaz foi unha persona tremendamente humilde, pero con un inmenso traballo que desenvolveu dunha maneira totalmente desinteresada. Alá en Argentina, un home que tuvo moitas dificultades, que prácticamente non puido volver, e que deixou unha obra inmensa. Afortunadamente, dese facer algo por Avelino, pois estáse cumplindo, polo menos xa hai
dúas institucións que levan o seu nome, a súa obra estáse difundindo, pero culminaría ese día de xusticia que a Academia Galega lle dedicara o Día das Letras Galegas. Avelino Díaz tivo moita relación con meu pai. Mandoulle os 3 libros que editou na Arxentina e mantiñan correspondencia. Entre eles, Avelino quería volver para a súa terra, pero non o logrou. Que lle concedan un Día das Letras Galegas sería a mellor homenaxe á súa obra e á súa personalidade. Queremos un Día das Letras Galegas para Avelino Díaz porque iso contribuiría a que a súa obra fose coñecida en todo Galicia. Queremos un Día das Letras Galegas para Avelino Díaz porque sería unha celebración tanto da súa figura como do propio pobo de onde xurde, o pobo co que tanto se identificou a pesar de vivir tan lonxe. Avelino Díaz merece o Día das Letras Galegas porque recoñecéndolle a súa traxectoria recoñécese a de cada exiliado durante a época do franquismo. Porque a súa poesía encerra a verdade e a fondura que caracteriza aos grandes poetas. Eu quero un Día das Letras Galegas para Avelino porque foi membro da Real Academia Galega en tempos extremadamente difíciles. Bueno, pues en realidad o que pretendemos é que se lle dedique o Día das Letras Galegas a Avelino Díaz porque entendemos que é un poeta pues que sempre mostrou un espírito reivindicativo e un gran compromiso permanente con Galicia. Bueno, aparte é unha persoa polo que se mostra na súa obra, unha persoa pois, con un gran espírito de superación, unha persoa humilde, sencilla e que entendemos que é xusto que se dé a conocer e que se divulgue a súa obra aquí na nosa terra. Maribel Freire, que estudou en profundidade a figura de Avelino Díaz, dixo del que Avelino é a historia dunha emigración digna. Foi un home cordial, humilde, un patriota e loitador. Avelino Díaz merece un Día das Letras Galegas porque o seu poemario de Bezos é a primeira obra importante publicada na posguerra en lingua galega, non 20 días antes de Cómaros Verdes de Aquilino Iglesia Alvariño. Unha das razóns pola que debemos dedicar o Día das Letras Galegas a Avelino Díaz é porque emigrou sendo un neno, convertíndose logo da Guerra Civil nun exiliado, pero nunca esqueceu nin as súas raíces, nin a súa lingua. Por elo, logo de recordar e de promover a lingua galega, creemos e debemos de dedicarlle un Día das Letras Galegas. Esta é a miña ferramenta, a baralla. Está chea de significado. Por qué? Porque nelas están as figuras máis senlleiras das nosas letras. Eduardo Blanco Amor, Risco, Lois Pereiro, María Mariño, Luis Seoane. Veredes que debaixo están as súas datas onde se dedicaron as letras. A Curros foi no 67, a Rosalía foi a primeira no 63, a Cunqueiro no 91, bueno, en fin, incluso hasta Manuel María no 16. Bueno, vouche pedir, Esther, vou dar a volta a toda a baralla, que penses unha carta. Que queiras. Estalo facendo? Sí. Non te esquezas dela, Remexemos un pouquiño así. E agora, atención. Vamos aló. Estás pensando na carta, Esther? Sí. Quero que te concentres e que nombres a carta. Cal? As de corazóns. Imos aló. Concéntrate máis. Mira. Está salindo lentamente o as de corazóns. O que non sabemos é a quen representa. Vamos a ver, atención, mira. A ver a quen representa. Avelino Díaz. Que pon debaixo 2020. Uau. Bueno, pois xa sabedes. Avelino Díaz, no ano 2020, o Día das Letras Galegas. Asomada noite
Zoa, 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 zoando, o vento polas veigas vai murmurando, e ruxe, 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 ruxindo, as coliñas dos arbres xa van caindo. E queda unha cuarta fase, que é aquela que ven por cada un de nós, directamente por nós, directamente en corpo e alma. Colocan explosivos que destruen a nosa vontade de ser quen somos. Engánanos facéndonos creer que o que fan, fano de nós por noso ben, que é necesario. Fanos pensar que axudan nesta Galicia baleirada, neste rural que foi fonte de resistencia non só vital, senón cultural. Esta nosa Galicia rural na que eles agravaron os problemas que xa había. Pois si tanto, pois si, fano sin medidas para reparar a caída demográfica ou dando solucións urbanas para un rural que mínima expresión social, un rural de mínima expresión social, con desprecio e falta de inversión durante séculos, non? Con localización de industrias contaminantes, agregadas así das súas ciudades, arredadas así das súas cidades referentes, con contaminación en forma de gases, de lodos, de todo tipo de impurezas que na cidade non serían, con minas que acaban cos lodos, cos montes e con pureza da natureza, con travesías que pasan e non paran, con postes e conducción de moinhos eléctricos que xeran o caos e arruinan a beleza, con eucaliptacións abrasivas e tan dolorosas, poñéndonos no fuxir moi lonxe a buscar o pan e o alimento no alén dos nosos horizontes. Mobilidade laboral, din eles, botannos do noso, e así, baixo o precio, abondan no noso patrimonio perturbado e mísero, e como non axudados de calquer justicia que non mira o que fan. No seu dereito, convértenos en territorio da nosa, en terroristas da nosa existencia, da nosa cultura inteira. Sóltanos de raíz e deixanos o arraigo da nosa casa, en mayúsculas, como dicían os amigos. A ver meu anxo fermoso, a bicarlle a cara súa, e brila, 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 brilando as estrelas no ceo. Vale, bueno, pois, unha vez rematado os documentais, pois, a continuación, vamos a poder gozar dunha peza musical, miniatura de Pedro Iturralde, que é un saxofonista navarro, que introduciu o jazz en España. Traballou con Paco de Lucía e acaba de editar un CD que se chama Jazz Flamenco. Os encargados de interpretar esta peza musical serán Lucía García de Leira, que ten un grado profesional en saxofón polo Conservatorio de Vilalba, e toca o saxo soprano. Non sei se andan por aí, están preparados. Se non, vou nos presentando a todos. Outro, tamén está Pablo Rico, que está cursando os estudios de saxo no Conservatorio Xoán Montes de Lugo. Na actualidade dirixe o coro Airiño do Miño de Beira e toca o saxo alto. Rita cursa estudos de saxo na Escola de Música de Beira e toca o saxo barítono. Claudia Rico cursa estudos de saxo no Conservatorio
Xoan Montes de Lugo e toca o saxo tenor. Pois, cando queirades,
Pois vamos a continuar coa intervención de Bernardo Penabade Rey, que será presentado por Antonio Viveiro Rodríguez de Santa Marta de Meirán, do Concello de Riazor. Licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela e mestre de Lingua e Literatura, ademais de facer diversos traballos no campo da toponimia. Entón, Antonio, cando queiras, podes subir a presentar. Ben, boa tarde a todos. Quero antes de nada dicirvos que para min é unha honra presentar hoxe aquí a Bernardo Penabade. O ano pasado tiven a sorte de facer unha sustitución secundaria no instituto onde ele exerce en Burela, e ben, ali puiden comprobar que este home é máis que un profesor. Ali é un referente, toda a comunidade de profesorado o respeta, todo o alumnado o respeta, por iso digo que ali é unha institución, un instituto de Burela. Bernardo Penabade nace nas Grañas do Sor, no concello de Mañón, nunha parroquia entre As Pontes e Ortigueira, por certo, unha parroquia fundada polo Mosteiro de Meira. É licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago, onde tamén completou estudios na especialidade de Filoloxía Hispánica. Foi profesor de ensino secundario en institutos do Barco de Valdeorras, Ourense, Boeu, Ortigueira e Viveiro. E dende 2003 exerce no Instituto de Enseñanza Secundaria Perdouro de Burela. Ali impulsa a intervención educativa Modelo Burela e dende fai 5 anos ocúpase de atención a adolescentes con fracaso escolar. Bernardo defínese como un ensinante vocacional. Di que está sempre pendente de buscar a maneira de ensinar máis con menos esforzo. Aínda que os que o coñecemos sabemos moi ben que é unha persoa moi implicada e moi comprometida co seu traballo. Ademais disto, dende 1983 é membro da AGAL, Asociación Galega da Lingua, na que colaborou con diversas personalidades da cultura galega antes de ser elexido secretario en 1996 e presidente en 2001, cargo que ocupou ata o ano 2007. Bernardo, ademais de todo isto, participou en numerosos congresos con ponencias publicadas sobre lingüística, sociolingüística e didáctica. E tamén hai multitude de artigos seus publicados en revistas como a Galia, A Nosa Terra ou Novas da Galiza. Sen máis, deixo-vos xa con Bernardo Penabade, que na súa conferencia nos vai falar da obra de Avelino Díaz. Moi boa tarde. Antes de nada, naturalmente, pois agradezo de todo o corazón as palabras de presentación do profesor Antonio Vidueiros, a quen, efectivamente, coñezo desde o ano pasado, que estivo con nós en Burela, e que deixou moito máis que a pegada que pode deixar o paso nun simple curso académico por un instituto. É, desde logo, un amigo, un bon amigo. Moitísimas grazas tamén á Asociación Avelino Díaz e moi particularmente ao seu presidente, a quen vin por primeira vez nunha proxección audiovisual. Estamos aquí ao lado, pero vira na pantalla e nunca tivera a oportunidade de conversar con el. Coñecémonos por primeira vez hai moi pouquiño nuns actos celebrados en Meira, precisamente os organizados pola Asociación Irimia, en colaboración coa Irmandade Manuel María. E ao longo do día, pois, tivemos ocasión de falar e tamén desde ese momento considerámonos moi bons amigos. Eu teño a ilusión, sempre se ten a ilusión de que saia ben unha exposición, pero hoxe, pois, teño especial ilusión en que saíse ben unha, naturalmente, por Avelino Díaz, claro está.
Mais hai outras razóns. Outra, por gratitude a dúas persoas moi especiais. Unha, o amigo Paco Veiga, que é un auténtico referente no traballo de ensinar e no amor á terra, e outro, a unha querida amiga, a profesora María García, daqui de Meira, que chegou a Burela como unha bendición e que se implicou no traballo dunha maneira excepcional. Xa lles direi despois por qué. Síntome moi feliz de compartir o programa. Perdón, acércoche un pouco o micro, vale? Para que non haya tanta interferencia. Síntome moi feliz por compartir programa con todas estas persoas as que expoñen as 14 razóns, a musicóloga Noemí Basanta, con Teresa Ramiro e Antón Laia, cos saxofonistas da Banda de Música de Meira. Pero síntome especialmente feliz por compartir programa 32 anos despois co meu querido profesor Antón Santamarina, co que, ó sorpresa, non me iniciei no galego, no galego escrito iniciei-me moi tarde, e na lectura tamén. Eu nunca fui lector de libros antes dos 16 anos. Despois, tive a sorte de ter contado con bons profesores e desde aquela teño lido moito, pero nos 16 primeiros anos de vida non. O profesor Antón Santamarina foi o que me iniciou no estudo do idioma catalán. Xa dixen, hai agora un pouco máis de 30 anos. Baixo a súa orientación, fixen as primeiras lecturas en catalán e a semente prendeu ben porque a día de hoxe reunín así unha biblioteca xeitosa en catalán e considérome un bon lector con unha lectura fluida sen ter que acudir frecuentemente ao dicionario e síntome privilexiado por coñecer algúns referentes da literatura catalá sen traducción. 32 anos son ben deles e non creo que teña así moitos alumnos tan lentos que tarden tanto tempo en darlle as grazas públicamente. Os vínculos entre as gañas do Sor e Meira, falaba diso o profesor Antonio, pois veñen de 8 séculos atrás, que xa son ben deles. Pouco despois de 1200, xusto en paralelo cando se comezou a escribir no noso idioma, o mosteiro de Meira fundou unha parroquia nas terras comprendidas entre a Serra Faladora e o río Sor, xusto no límite occidental da provincia de Mondoñedo, en raia co oriente da de Betanzos. Hai moitas persoas que identifican o límite entre o límite diocesano entre Mondoñedo, entre a provincia de Mondoñedo e máis a provincia de Betanzos, no río Sor. E non é así. Ese límite co río Sor pois redúcese á parte final do río xa próximo á desembocadura, porque nas terras altas, en vez de ser o río, pois é
a montaña. Unha montaña que ten un nome tan fermoso, pois como este de A Faladora. Houbo, claro, como era territorio limítrofe, pois sempre nos territorios limítrofes hai tensións a ver de quen é. Entón, foi especialmente conflictivo, houve especiais tensións a partir de 2 séculos despois, xusto cando Fernán Pérez Andrade, aquel Andrade que deixaba figuras de porcos bravos nas igrexas que se levantaban no seu territorio, ocupou aquela zona que pertencía ao mosteiro de Meira, e xa digo que se produciron tensións. En calquera caso, a relación continuou e o mosteiro mantivo ali a súa representación e hoxe nunha superficie porticada que hai ao lado da igrexa, pois está a lápida do Frei Basilio, que foi para ali precisamente desde aquí de Meira. Por iso, claro está, eu teño un especial aprezo a Meira e o que significa para nós como un punto de referencia xunto, claro está, con Mondoñedo. Fálolles da miña visión de Avelino Díaz. Comenteilles antes a miña chegada tardía ao mundo da cultura escrita, ao mundo dos libros. E a primeira referencia que tiven de Avelino Díaz pois foi nas rúas de Santiago de Compostela o 28 de xuño de 1984 e quedaronme gravadas 2 cousas. Unha, o día, e outra, o nome de quen me falou del, e tamén o nome do propio Avelino Díaz. Xa verán como non podía ser menos, porque, sen dúbida que nesas circunstancias, aínda que un non teña en que anotar, acórdase. O 28 de xuño de 1984 foi o día en que trouxeron a Castelao de Buenos Aires. E con Castelao, fora da expedición oficial, veu un matrimonio do que eu, desde logo, non sabía nada, que era un matrimonio de Xosé Abraira e máis Mercedes Cela, que xa eran moi maiores. Eu, como centenares de persoas, fomos a San Domingos de Bonaval ver a traída dos restos de Castelao e ser partícipes de como era levado ao Panteón de Galegos Ilustres. Non podía pensar eu, cando saín da casa, o que ia ver ali. Cheguei do lado do centro de Santiago e xa vin a praza totalmente ocupada pola policía. E só. E tive medo. Francamente, tive moito medo. Entón, son eses momentos en que un decide se dá o paso para diante
ou se retoma o camiño para atrás. Seguín, dei unha volta, e seguín, pensando que indo ao lado da igrexa, estando ao lado da igrexa, que non habería maiores problemas. Non estaba eu, desde logo, nin moito menos na primeira fila. O caso é que houve un conflito tremendo, houve unha carga policial tremenda, que está agora gravada e que está por aí en internet, con uns comentarios, con unha actitude extraordinaria da xornalista Teresa Navasa, que foi un daqueles 3 primeiros rostros que tivo a televisión española en Galicia. Pois ben, a boa da Teresa tiña un discurso escrito e aferrábase a él mentres nas imaxes se mostraban toda a leña que ali se repartiu. O caso é que xusto antes de que chegase o cadaleito de Castelao, houve unha carga tan brutal que houve que escapar. A 300 ou 400 metros dali, xusto diante da redacción do xornal El Correo Gallego, pois ia un matrimonio de persoas maiores, o home apoiado nun bastón, e a muller que o levaba do gancho, pero a xente ao correr empurrábos, e eles desorientáronse. Non sabían onde estaba o hotel. Ben, chegou así xustamente o destino. Eu tamén ia escapando nesa dirección, e a señora Mercedes agarroume por un brazo e preguntoume polo hotel. Como detrás había pelotas de goma e porras, pois francamente non pedimos pan para o camiño. Entón, o gancho, botamos o gancho en vez de 2, 3. E fomos falando mentres camiñábamos. Efectivamente, soubemos onde era o hotel, pero ao chegar á praza do Toural, antes de chegar á praza do Toural, o vello Abraira xa me tiña dito que era de terra adentro onde nace o miño. E a partir, ademais de dicirme iso, xa me tiña preguntado se sabía exactamente onde nacía o miño e se estivera ali. Eu nunca aquí estivera, desde logo, nin estivera en Fomiñá, nin estivera en Irimia. E o home levou unha decepción. Faloume do Pedregal, faloume do lugar da Pena, pero unha vez que falou de Meira, preguntoume se coñecía a obra de Avelino Díaz. Eu que lle ia dicir.
Non coñece a obra de Avelino Díaz? Non, non. Non sabe quen foi Avelino Díaz? Non. Iso aínda o encaixou peor. A min non me soaba nin o nome, nin moito menos a obra. En certa medida, creoume un certo complexo de culpa. Avelino Díaz quedoume moi claro. A partir dese 1984, noutras visitas, deixamos os contactos, e noutras visitas, de novo, coincidín co señor Abraira. Entón, o señor Abraira, pois, encargouse de falarme de Avelino en relación coa Federación de Asociacións Galegas, de Sociedades Galegas, en Buenos Aires, e máis en relación co Congreso da Emigración. A ver, el si recitaba un ou dous poemas de Avelino, mas sen dúbida que o seu centro de interese non era a poesía, era o labor asociativo de Avelino Díaz en Buenos Aires. 3 anos máis tarde, en 1987, tiven tamén a fortuna de coincidir con un señor que xa daquela era moi maior, que se chamaba Ricardo Flores e era de Sada, tamén viña de Buenos Aires. O bon do señor Ricardo Flores estaba feliz por regresar de novo aquí á nosa terra e tiña unha certa frustración porque nunca estivera en Teixido. A ver, sabía aquilo de que vai de morto ou que non foi de vivo, mas en Teixido nunca estivera. E moita xente tiñalle falado moi ben do lugar. De maneira que, falando sobre iso, de que non coñecía a costa de Teixido, nin o Ortegal, e sendo eu de por ali, pois ofrecíme a ser o seu Cicerone. E ele, a cambio, pois faloume moi especialmente de 2 nomes: Antón Zapata García, de Laxe, e Avelino Díaz, de Meira. E digo, vaya. Mais, neste caso, Ricardo Flores falaba de Avelino Díaz como poeta. E falaba de Avelino Díaz como compositor de letras para os coros ou letrista de cancións. Moi ben, cando don Ricardo Flores contaba con 94 anos, escribiume unha carta dicindo que quería despedirse, que sentía como que debíamos vernos de novo e que el xa non podía facer a viaxe de alá pa aquí, que o único camiño era facer a viaxe daqui pa lá. E alá fomos a Buenos Aires. E a primeira grande conferencia que eu recibín xa monográfica sobre Avelino Díaz, tívena con el, con Ricardo Flores, que tiña naquela altura 94 anos, e máis con un enxeñeiro chamado Eduardo Paraxoá,
a súa vez fillo de galegos, pero que non estivera aquí antes da súa xubilación, galegos con raíces no Corgo, en Samos. Pois ali, diante da lápida de Avelino, Ricardo Flores ofreceunos a súa conferencia en petit comité a aquelas dúas familias que o estábamos escoitando no cemiterio de Chacarita. A través de Abraira, pois Avelino é un vínculo que teño de unión con un prestixioso psicólogo galego-argentino que se chama Xosé Martínez Romero, que é o director do Centro Sentido da Coruña. O profesor Romero é o marido dunha sobrinha de Mercedes Cela, a esposa de Xosé Abraira, e garda na memoria a crónica de numerosas iniciativas en que Avelino participou durante máis de 20 anos, nos que estivo presente Xosé Martínez Romero, entre 1950 e pouquiño antes de 1970, cando xa estaba enfermo e lle chegou a morte. É probablemente unha das persoas que máis documentos ten non só de Avelino, senón de toda aquela etapa entre 1950 e 1970 en Buenos Aires. Con todo, como é lóxico, o que máis me entusiasma é que o amor polo que Avelino Díaz representa se manteña firme na terra de Miranda. Dicíao aquí Xulio Xig na proxección que acabamos de ver hai un momento. Esa grandeza de ser recoñecido no lugar de orixe. Desde logo que, se non é recoñecido por masas, si o é por individualidades tan perseverantes que asumiron esa responsabilidade de transmitir o seu legado, que non cesaron no seu empeño, aínda que pasasen por momentos de adversidade, e están nun camiño que vai ir certo. Lento, sí, pero certo. Desde a distancia, desde a Mariña, eu seguín sempre a través da prensa o que se ia facendo e considero moi importante esa xestión política, aínda que fose algo testemunhal, esa xestión política para que desde 1998 tivese unha rúa en Río Torto. Eu non sei se ese foi o estímulo, nunca tive unha ocasión de falar coa profesora Maribel Freire, non sei se ese foi o estímulo para que ela redactase, se puxase a traballar nese libro de Avelino, Unha voz comprometida coa Galicia emigrante, pero si teño claro que ese libro é o compromiso divulgador das brigadas en defensa do patrimonio chairego, foron determinantes para que Avelino fose recoñecido en Meira, en Río Torto, na Terra Chá, en Lugo, e que alcanzase esa mínima proxección exterior, tanto aquí como na propia emigración. 4 anos despois desa placa de Río Torto, no 2002 chegou o libro, con el a primeira grande homenaxe nesta Casa da Cultura, e iso significou que por fin o seu nome estivese
nas axendas dos grupos políticos, das asociacións culturais, e que se dese a coñecer a opinión pública. Iso sempre é o máis difícil. É certo que houve que esperar moito tempo, 15 anos, son moitos anos, para que se producise ese salto cualitativo que supuxo o da publicación do primeiro dos libros de Benigno Fernández Salgado, que ten as traduccións ao alemán, ao español, ao francés, ao inglés. Claro, ese é un salto cualitativo, por fin se dá un paso moi importante para que Avelino apareza recollido, apareza catalogado, estudado dentro das historias da literatura. Con todo, eu penso que a contribución definitiva é ese magno traballo, o tributo académico a Avelino Díaz, nos 2 volumes. Por qué? Porque son 16 estudos, un equipo de 20 persoas traballando, entón, efectivamente, ese ten que ser o paso definitivo, e ten que dar unha axuda, pois, alguén que nos ten que facer hoxe de ponte cara a esa meta a que hai que chegar. Eu moitas veces teño pensado con admiración no que foi a vida de Avelino. Penso nel, na súa mamá. Penso nesa mamá que tivo que afrontar sen axuda o período de crianza. E intrígame saber que razóns reais os levarían ao cambio de residencia da Hórrea Pameira, aínda que fose un cambio curto. Penso na primeira emigración, con 12 anos, e penso tamén neses 6 anos de adolescencia vividos en Buenos Aires, combinando o traballo e formación. E así é todo, pensando niso, digo, que ben foi aproveitada esa etapa de 6 anos e que éxito del e de quen lle teña axudado. Falo disto con emoción, unha emoción que comparto con alguén a quen antes me referín, a nosa querida amiga María García, que ela sí que comprende moi ben esta situación da que quero que sexan partícipes. María García chegou a Burela nunha situación privilexiada para ensinar técnicas de comunicación a mozas e mozos de entre 16 e 18 anos. Alguén que fai estudos de xornalismo, de repente aparecelle unha praza en que ten que ensinar comunicación a un público receptivo. Moi ben. O que pasa é que esa dedicación era unha dedicación oficial. Despois viñeron outras. Por compromisos solidario, acabou ensinando a ler
a escribir, a contar, a situarse no mapa e a coñecer o propio corpo e a adquirir habilidades sociais mínimas, a nenas e nenos sen pai ou sen mai ou sen ambos, acollidos nunha terra situada a miles de kilómetros da súa. Nenos, enfatizo niso, de entre 12 e 18 anos que ou foran pouco á escola ou non foran nunca. Logo o traballo era ben diferente das técnicas de comunicación digitais a rapaciños de entre 16 e 18. E cando fixo iso, fixo ese traballo polas tardes, xusto cando podía aproveitar o tempo para si. E cal foi a recompensa de traballar con eses abelinos? Pois a tranquilidade de ter feito o ben e a satisfacción de ver os resultados día a día. Cantas voltas dá o mundo e como entendemos agora, ao ver isto desde o presente, as situacións polas que terá pasado a nosa emigración. Eu admiro a obra e a personalidade de Avelino, primeiro, pola miña profesión, porque eu tamén teño esa dedicación, e cando vexo eses nenos e esas circunstancias, penso en algo máis de medio século para atrás. Admiro a obra e a personalidade por unha segunda razón, tamén pola familia, porque o meu irmão maior é emigrante en Venezuela e coñecémonos o mesmo día en que eu licenciei na universidade. Nunca antes tiñamos coincidido. É porque o outro irmão e as dúas irmás foron tamén durante 2 longos decenios emigrantes en Europa e Inglaterra. Pero hai unha terceira razón para esta admiración. Unha terceira razón que lles vou comentar agora, que é tamén algo que une as terras das Grañas e a Serra Faladora con esta terra de Meira. Cando eu tiña 10 anos, na parroquia organizaron un trofeo de fútbol e dedicaronllo a un escritor chamado Lino Novás Calvo, que é normal que non lles soe. Moi ben. Para que o vecindario soubese quen era, a organización do torneo deportivo, publicou un folleto. E ese folleto, un folleto así, tipo de un folio dobrado así ao medio, co título e unha fotografía, e despois unha biografía do home. Eu lía ese folleto en voz alta na casa, a miña mãe e máis a unha tía, e cando viñan visitas, sempre me pedían, miña mãe tiña guardado o folleto, entón se viña unha visita,
pedíame que o lese. Non vayan pensar que era para presumir de que o seu neno lía ben, non era por iso, que tampouco creo eu que lese moi ben, pero eu lía e como era temática moi próxima, o auditorio estaba moi atento. Xusto despois da lectura comezaban os comentarios de admiración polo alto que chegara o fillo da costureira. E nunca faltaba a historia épica daquela muller que andaba cosendo de casa en casa para poder alimentar o seu neno. A min gustábame ler aquilo porque despois dos comentarios, das explicacións que levaba oindo varias veces, pois xa sabía que o lugar de nacimento do tal Lino Novás era xusto enfrente, só cruzando un río, e xa sabía tamén que súa mai fora cosera, entre outras, na casa do meu avó materno. Xa sabía, pois, que mai e tía falaban de alguén moi próximo a quen elas tiñan coñecido. O que, desde logo, nos comentarios tampouco faltaba era a censura ao pai do Lino, que tiña boa posición social, que non recoñecera o neno e que o deixara ir para a Habana sendo un neno, sendo pequeniño. Naturalmente, creo que este tipo de historia, pois, sois a través da biografía de Avelino. Andando o tempo, lín un relato autobiográfico do propio Lino Novás, en que conta esta historia, e a lectura conmoveume, porque lín aquel relato protagonizado pola costureira, en que se mencionaba as casas e os lugares a onde ia coser, en que describía a casa de nacimento que eu ben coñecía do outro lado do río e todas as paisaxes próximas ao río Sor. Entón, pareceume demasiado que só eu tivese o privilexio de ler aquilo. Entón tomei a responsabilidade de editalo para que estivese accesible como mínimo para o público da comarca. O título é tan chamativo que se recollen 3 palabras. A primeira lección. Enténdese a primeira lección da vida, non a primeira lección da escola. Eu teño a certeza que Avelino Díaz asumiría punto por punto todo o que ali se di. Mas aquí ven o diferente. Aquí neste punto é onde este auditorio e esta terra de Miranda gaña frente a aquela zona de onde eu veño. Hai outro relato. A ver, Lino Novás Calvo pasa por ser un dos grandes escritores cubanos. Está, desde logo, nas historias da literatura universal. A min encántame coller unha historia da literatura universal e ler sobre el, aínda que diga que é cubano, que, en fin, a ver, literariamente cubano é, aínda que as súas orixes, pois, estivesen aquí. Ese outro dos relatos
de temática autobiográfica, titúlase Un encuentro singular. Ben, e non é o mesmo que a primeira lección. Son historias ben diferentes. Cando o autor Lino Novás tiña 25 anos, xusto no comezo da Segunda República, retornou de Cuba a Europa como enviado especial dun xornal cubano. Por tanto, alá foille ben coa súa formación. Antes de establecerse en Madrid, visitou a familia. Antes de comezar a traballar en Madrid, alá foi a Serra Faladora. Xa digo que tiña 25 anos. E ali produciuse o encontro singular coa súa terra originaria e coa súa xente. Que iso é o que relata nese texto, ese encontro coa mamá e cos veciños. Pois, por moi duro que pareza, nese relato xustifica a renuncia a calquera vínculo coas orixes e escapa durante a noite para non terse que despedir da vai. De onde son eu? Pregunta. E resposta. De ningún país. É duro. Non quero eu que se entenda nas miñas palabras a menor censura á actitude de Lino Novás Calvo. Desde logo que para facer esa renuncia tivo que existir unha motivación brutal. Para que unha persoa renuncie a todo o que é a súa raíz, sen dúbida que a motivación é tremenda. O que quero é que se valore na súa xusta medida a determinación de Avelino Díaz. Porque as circunstancias foron moi parecidas, moi concomitantes, e, en cambio, a súa actitude vital foi moi diferente. Impresióname a formación autodidacta noutro país e noutro idioma, combinándoa, a formación autodidacta combinándoa co traballo desde a infancia. Impresióname a dedicación ao traballo asalariado durante grande parte da vida, sen deixar de lado as inquietudes persoais. Traballou, pero seguiuse formando e mantivo unha actitude cívica e solidaria nas asociacións. Mais, ao mesmo tempo, fixo creación literaria, primeiro inspirada nas coplas populares de transmisión oral. Mais, como todo bon autodidacta, foise consolidando, e nel están asimiladas a literatura de Rosalía, a de Pondal, a de Cabanillas, e o diálogo con outros contemporáneos seus que estaban ali en Buenos Aires, como, por exemplo, Antón Zapata García. Impresióname a dedicación ao xornalismo, non só como articulista,
senón como director das publicacións, con todo o que iso implica non só de traballo, de textos, senón de relacións, de habilidades sociais. E todo isto mantendo durante medio século o amor á terra, á xente e á cultura propia, libertándose do autoodio. Iso di moito del e do ambiente que o acolleu, dos grupos corais, do Centro Galego, da Asociación Argentina de Fillos de Galegos, de Castelao, do Consello de Galiza, das editoriais, de Luis Ioane, de Neira Vilas, da Sociedade Pondal. Iso temos que recoñecer dunha maneira ou doutra, non só na terra de Miranda. Iso necesita ser recoñecido polo conxunto das galegas e galegos. Acabo facendo referencia á semente de futuro. Agora hai unha asociación que leva o seu nome. A asociación ten as súas rutinas, ten a súa estrutura, está en funcionamento. Adiante. Recuperaron os libros. Localizouse a obra dispersa e temos unha explicación global do seu sentido e temos incluso as explicacións temáticas profundas feitas polos mellores especialistas. Acaba de sair un libro con 16 estudos, a metade sobre a poesía, a outra metade sobre o xornalismo. Sábese quen é. Non hai disculpa para non poder acceder á súa obra. Temos magníficas explicacións. Este é o resultado dun traballo constante de 20 anos. Por exemplo, as brigadas do patrimonio chairego poden considerarse reconfortadas por todo ese traballo inicial que fixeron. En 20 anos é un bon camiño andado. O patrimonio literario e xornalístico de Avelino está nas mellores maus, nas de Maribel, nas de Benigno, nas de Paco, nas de Xosé López, o profesor de xornalismo, nas de Vanessa Lourido, etc. Agora, a diferenza do Mago, o Mago fixo moi ben, simplemente que tivo unha pequena equivocación cos números. Pero unha pequena equivocación cos números corríxese. Agora que eu creo, sinceramente, que hai que traballar nun horizonte de 2022, profesor Santamarina. 2022. Por qué? Hai que traballar cun horizonte de 2022 en dúas etapas. Para esa primeira etapa hai ano e medio, 18 meses, que non é moito. Pero é moito máis factible isto hoxe en 18 meses do que era todo ese inxente traballo na sombra que se leva feito en 20 anos. 2022 é o ano do seu 125 aniversario. Razón poderosa. Pero é tamén o 50 aniversario do seu falecimento e é o 75 aniversario da publicación do primeiro libro da poesía galega contemporánea. E son razóns poderosas. E inciden aí
e hai tempo. Se finalmente a Academia lle vai facer o recoñecimento, esa decisión ten que ser tomada como máximo no mes de xuño de 2021. Non é horizonte 2022. Non. Dice horizonte 2022 e pénsase, iso está moi lonxe. Para que sexa o ano 2022, hai que decidilo antes. E as actuacións fanse para o momento en que se decide, non para a celebración. A base para a proxección ao exterior da comarca está nese libro colectivo editado no ámbito das universidades de Vigo e de Santiago. Pode seguir a máis, pero está a base e é poderosa, e se non se publicase máis nada, habería ferramentas suficientes para facer esa divulgación. Que falta? Pois falta que o conxunto das veciñas e veciños das terras de Miranda o consideren semente de futuro. Isto implica que se vaya máis alá do coñecemento e interpretación da obra de Avelino. Agora, a materia pendente é outra. Trátase de comprobar cal é o grau de empatía co que el representa, e hai que ver se esa obra de Avelino é capaz de cobrar vida. Eu teño a certeza absoluta de que con un mínimo de media dúcia de persoas concienciadas dese traballo prioritario durante un período de 3 anos, entre o 1 de xaneiro de 2020 e o 31 de decembro de 2022, chégase á meta que queremos. Unha primeira fase de ano e medio de traballo de campo, 6 meses de preparación de programación e un ano 2022 do que todos esperamos. A celebración. Estou convencido de que a obra de Avelino Díaz, ademais de referente en valores, pode ser tamén un elemento dinamizador do desenvolvemento local. E para iso non chega só co empeño de filólogos, de críticos literarios ou académicos, por moi traballadores e importantes que sexan. Ese empeño ten que ser da sociedade civil, da asociación de comerciantes, dos centros de ensino, dunha axencia de desenvolvemento local, se é que hai, que non o sei, das entidades parroquiais en conxunto destas terras de Miranda. De aquí a la, se nalgúna cousa podemos contribuir, aquí está un ombro máis. Ben, abrimos agora un pequeno espacio para se queredes facer algunha pregunta ou algo. Ninguén queredes preguntar nada, nin... A ver, por aí.
delito. Non se entende. Mais o traballo está feito. O traballo está feito, entón, claro, hai aí un valor, hai aí un patrimonio que problema hai para reeditar ese libro? É que acaso non vale? Vale. Non sei exactamente cantos exemplares se tiraron ao principio, pero se agora está esgotado, que se reedite. Hai institucións para iso. Algunha pregunta máis por aí? Ben, pois, se non queredes preguntar nada ni nada, damos por rematada aquí logo esta charla. Moitas gracias. Moitas gracias. Ao recital poético, que será a cargo de Teresa Ramiro e Antón Laia, que recitarán tanto poemas propios como de Avelino Díaz. É de especial importancia este apartado, xa que nestes tempos nos que a tecnoloxía está tan presente e queda pouco espazo para a imaginación, a poesía é máis necesaria que a nunca, xa que nos permite trasladarnos do cotidiano ao rutinario a outras dimensións. Hai xente que di que non entende a poesía, por exemplo, un problema de matemáticas pódese entender ou non, pero a poesía non é necesariamente para ser entendida, é para ser sentida, experimentada e disfrutada cada un a súa maneira. Aproveito para falarvos algo dos nosos poetas. Teresa Ramiro, dende a Coruña, é mariscadora de profesión e poeta de vocación. Sinte e exprésese coa poesía dende nena. Fixo algunha colaboración en obras colectivas en Galicia e Portugal e últimamente fixo a súa primeira publicación que se chama Fundido a Negro. Antón Laia vive entre a Coruña e Melide. Na actualidade está xubilado, pero traballou toda a súa vida como ensinante. Para entón, a poesía é a comunicación consigo mesmo e con demais. Ten 3 publicacións nas márgenes do tempo, no balonsar do vento e no cincel libre das seguras. Sen máis, damos paso a Teresa e a Antón. O faro de Hércules. É o fachico de luz inmorredeiro que nos anai do ida ten na man, para alumar as tristuras do vieiro dos fillos que do colo se llevan. O irmán que o camiño sae primeiro do que retorna pro nativo chan, o amigo leial do mariñeiro que xoga a súa vida polo pan. Xigante no coruto do rochedo, semella que das ondas azuadas o mar lle quer furtar algún segredo. Ou, quizá veis, con soi a súa presencia, quere ter as ondiñas namoradas e imporlle as olas obediencia. Boa tarde a todas e todos. Quixen comezar con este poema de Avelino Díaz, O faro de Hércules, porque, bueno, veño de casi da carón do faro, da torre, e co lugar da Buguina, porque nas noites, nos días en que había néboa, o faro, a luz do faro, non chegaba ao horizonte que esperaban os mariñeiros para acercarse á terra. Entón, o son da Buguina era como a luz dese faro, guiábanse polo son da Buguina para acercarse á terra. Por iso quixen comenzar un pouquiño con isto e traervos un pouquiño de salitre
dende o mar de María Antonia a terra de Meira. E agora vou vos ler un poema meu, chamase Sombras. Habítamo de valar do día na procura dun tempo onde as noites nos ateiguen de tristura. Habítamo un corpo regado cas augas das lágrimas que baixan buscando o río. Habítamo tempo no que me soñei bailando na madrugada ata acender o día. Habítame espirais de rosas con espiñas que se clavan no ventre baixo o fulgor da lúa. Habítame a friaxe gris e o silencio nos osos, embalada polos ventos dunha espera e un olvido. Habítame a soidade coa brisa da poesía, que das miñas tebras é a única porta aberta. Habítame os versos nas marxens do tempo, para ollar os mares nos que mergullo a túa ausencia. Dovos paso, Antón. Moitas grazas, Teresa, grazas ao público, grazas á asociación por traerme aquí. Encantadísimo de toparme de novo con un bello amigo que cando eu coñecín, pois andábamos repartindo panfletos por ali, polas rúas de Compostela, o amigo Bernardo. Un abrazo fortísimo a Paco Veiga, compañeiro meu de ensino, por acordarse de min. É un ombreiro, vou terminar co último que expresou Bernardo, que dixo, si fai falta un ombreiro, pois si fai falta o noso ombreiro, o ombreiro da Teresa, máis o meu, para difundir a figura de Avelino, xa recoñecida, eu recoñezo ben que pouco sabía del, por iso tamén unha homenaxe a todas esas xentes que furgan máis alá da oficialidade, encontran xentes como el, que seguramente, se non fose por eles, as figuras pasarían sin saber que están. Na pervivencia de Avelino, na pervivencia desta terra xa que se alonga nestas terras de Miranda, que chega case ao mar, pois que non se agarde moito por ese día. Vou comenzar con un poema que se chama así. Os meus poemas son roubos, son furtos. Decía Méndez Ferrín, pillaxes. Este nace dunha cita dun poeta italiano, Eugenio Montale, di así, como quise ser árbore antes, non sei se me escoita, antes, moito antes, despois, quise ser árbore e abrazar as ponlas que balouzan sobre min como papaventos que siñala todos os camiños, fendas nas maus, o mar, enrugas nos ollos, fel, e volvo e regreso, estíllome no rapaz que fun, debrúzome na carriola do vento, na gándara na que adormecín, córtame a vida ese gume afiado e frío, e reflexome na poza, mírome, só vexo aquele espantallo esfarrapado no medio a medio do naval e contemplo, e conto, envisgo o voar do lagarteiro, e pouso, sento, abato, sento, pouso, delicadamente separo o meu corpo da néboa, e vou entre as ortigas e mentas, entre liñas, como escarabello encarnado nas patacas, desterro, desacougo, desasosego, entre a secura que me roe e corroe nas noites. Noutrora quise ser árbore e sentirme folla e vento, mas o corpo deixou de termar das chagas e todo se afogou nun vaso de cristal grosso. Moitas grazas.
Agora, agora Teresa e máis eu imos ler un poema. Quero dicer que no meu descubrimento, desde que alguén me trouxo o de Bezos, da figura de Avelino, quedo abraiado, sorprendido, porque seguramente hai anos este home pasaría como un ruralista daqueles anos xa pasados e dunha Galiza que non existe, porque xa existe outra Galiza, e iso xa está superado. Pois ao ler a obra de Avelino, decátome e verédelo no último poema, que é un poema totalmente actual, que é o poema de Que Mundo. Pois, cando estivemos a ler a figura de Avelino, decatámonos que os anos están vivos e que non é pasado, sino un futuro. Este poema, un poema del, chamase Soma esvaída, é, para min, dos que escollemos, dos máis preciosos. E di así: poeta do sentimento, como os poetas de antano, iba detrás da ilusión por vieiros ignorados. Levaban ceios na alma, na fronte, sonos dourados, nos beizos, ledas risas, no peito, amores calados. E en menguice de luceiros, os ollos engaiolados, cabaleiro dun ensono, foi de cote cabalando, mas nas as da fantasía, cara a un país ignorado, poeta do sentimento, como os poetas de antano. Foi percorrendo camiños de ilusións asementados, e, cal somas esvaídas, deixou en ringleiros anos en que as roseiras florían nos xardís dos namorados. Nun misticismo de auroras deprendeu os rezos agros, e nos mediodías lumiosos e os atardeceres claros ceibou o vento as cantigas como fato de paxaros. Non topou velidas fadas, nin os pazos encantados, en que doídas princesas, corazós aprisioados, bordan as túnicas blancas dunhos amores murchados. Famento de lonxanías, as súas sandalias pisaron o pó de moitos camiños, todos os ventos o bicaron, todas as lúas o viron por vieiros ignorados. Calas somas esvaídas deixou en ringleiros anos. Logo, aguzadas espiñas na alma se lle chantaron, as roseiras non floriron, os sílgaros non cantaron, nin tivo doces acentos, o marmulo dos regatos. Fuxiron delos en sonos como fatos de paxaros, e as sorrisas dos esbeizos esmorecidas ficaron. Branquearon seus cabelos coa neve dos desenganos, deixaron de ser brillantes os seus ollos atuados. Quixo voltar, como outrora, polos xardíns arumados, cantar as ledas cantigas dos tempos de namorado, e a súa voz, denantes leda, somentes ceibaba laios. Nun currunchiño da alma, as ilusións se finaron. Poeta de sentimento, perdeuse desacougado, como unha soma esvaída nos viñeiros ignorados. No, que me toca a mí. E agora vou vos ler un que se chama Sandra, e está dedicado á miña filla. O mesmo que o quetzal apenas podes voar co vento. O teu canto é un berro amargo, mais as cores do teu sorriso ateigan de vida a selva. Si, faltamos de a escola que debe estar. Leo este das Rosas Brancas. Dun libro que lle chaman No cincel libre da secura, o título está sacado dunha obra de Agustín Neto, e di así: hoxe desvoaron as rulas e fican as xanelas cegas. Os cadaleitos afogan no fondal dos astros, levando dentro carabéis murchos de securas. 26 de marzo de 2003, os tempos repítense, como veredes, USA invade a illa de Granada. E unha meniña tristurada pendura estrelas coas maus sobre rosas brancas. Pasamos, non? Na 42, non?
Aquí. Non, non, deste. Sí. Ai, non, Antón, en este. Ya lo sabías. Sí, xa está. Empezo eu. Empezas ti. Dun libro, un poema dun libro de Teresa, dun libro que ten, Fundido a Negro, que para min foi dos libros máis refrescantes xunto co libro de Pilar Pallarés, publicados o ano pasado, de poesía. Di así, está dedicada, está metido na Moa, ese lugar onde están a maioría dos nosos escritores, dos ben amados escritores que se foron, aí no cume de ali de, como lle chaman o monte, do monte? Do Pindo, a Moa. O poema empeza así: suamente son parte da paisaxe, que sobrevive nos camiños aferrándose ás ruínas que conducen ao naufraxio. O tempo borrará os meus pasos, nada quedará de min. E cando o tempo se impón, o silencio converte cada minuto en desamparo. O onte e o nunca trazan sombras, e as lembranzas empuñan unha mirada apoiada na espalda dun soño que apuñala a memoria. Decía o noso Avelino neste fermosísimo libro en moitas linguas, espero que chegue a moitísimas máis linguas, porque a lingua é o lugar que nos vai levar a outros lugares. Decía na primeira estrofa deste libro: érguete, pobo, ou pobo da miña patria, nobre pobo de Galicia, escoita a voz garimosa que che vai da lonxanía. Pois creo que non hai poeta na Galicia que estea sentado na súa terra e saiba que o noso patrimonio máis importante é a lingua, pois a maioría dos que escribemos por unha ou por outra razón, dun xeito ou doutro, facemos continuamente referencia á lingua, e non por maní do tema, sino desgraciadamente por necesidade vital e pura, é dicir, estamos nunha sociedade en tránsito, reaccionamos ou temos que decatarnos que o idioma vai desaparecer. Entón, contra iso, só nos queda a rebeldía, a palabra e a lingua. Este poema, que tamén aparece no Cincel Libre das Securas, chamase así, a lingua. Batelando. Entre os azuis o voar das pombas. Cobregando. Entre a esperanza os astros. Esperanzando. Os corpos entre o salitre oceánico. Escorregando. O frío das rebolas nas invernías. Esvaíndo. Dos seráns cálidos ao adormecer do vento. Esfarelando. Entre as dedas, os cardos e saramagos. Sachando. A vida nos cadullos da terra que pisamos. Debullando. No millo, 1000 verbos de fartura. Buligando. Nas palabras, os sons das caracolas. Arrandeando. Como follas enverdecidas nos camiños. Emborcando. Nas pozas e lameiras a merda dos ausentes. Ancorando. As quillas no máis fondo dos peiraos. Acoubillando. Nas estrelas un fardelo de escumas. Erguendo. Do Courel a Compostela, 1000 congostras. Derrumbando. As cadeas estúpidas de terra ancha. Rachando. Os grillotes que nos arrepeixan na secura. Gorentando. As ameixas amaduradas no sol das tardes, batelando, cobregando, esperanzando, escorregando, esvaíndo, esfareando, sachando, debullando, buligando, arrendeando, emborcando, ancorando, acoubillando, erguendo, derrumbando, rachando, gorentando. Reclamo o estouciñar do vento entre os cousos na lingua que falo. Reclamo o lume que somos na lareira que acende na lingua que falo. Reclamo o futuro nos suburbios, nas fábricas e nas praias na lingua que falo. Reclamo te Galicia na longura comunal dos areais, libre e solidaria. Libre e solidaria. E imos agora con un poema chamado Mulleres, que por desgraza sempre estamos aí, na televisión, no día a día, na prensa,
o gallá pudéramos estar, pero por outras razóns, non polas que estamos continuamente. Longos clavos espetados nos corpos, nas coxas, nos seios, cabo do mundo delas. Fecháronlles as cancelas para traerlles a noite nos menceres. Oxidáronlles as maus con grillotes de ferro encadeadas. Fecháronas, claváronas en séculos murchos de dominio. Como bestas de arrastre foron usadas, caluniadas, explotadas, violadas, asesinadas, matadas. Cortáronlles as linguas para que non falasen. Sacáronlles os ollos para que non mirasen. Intentaron choelas na miseria, na esclavitude, no silencio, nas covas do medo e da tortura. E elas, soiñas e valteiras, marías comunais de maus e vigor, escano a escano tras escano, resistiron, termaron, rebelaron, para verquer nos horizontes, paso a paso, unha trave de ouro e dignidade. Elas, mulleres, comunais como areal de vida fértil. Bueno, tiñamos preparado un último poema, o poema do mundo de Avelino, pero creo que fomos moi rápidos. Creo que non gastamos o tempo que tiñamos. Se queredes, lemos outros da nosa autoría e terminamos co de Avelino. Se vedes que se fixeron moi pesados, terminamos xa co de Avelino. Vos diredes. Iso que queredes dicer? Non sei. Vale, pois veña. Ben, pois vou vos ler un que tiña pensado, leva xa un cabezallo dedicado a Paco Veiga, por moitas razóns, porque a Paco Veiga e a Asociación Galega do Xogo Tradicional Popular, porque estou convencido de que a literatura oral popular, a inmaterial, é moitísimo, moitísimo máis potente e máis rica que o que se escreve. O que se escreve pode ser artificio ou outra cousa, pero o que se transmite, o que nos transmitiron de xeración en xeración é cultura viva. Esa cultura que, desafortunadamente, pode terminar tamén nas cunetas, como terminaron moitísimos mortos despois da Guerra do 36. E di así, rola a Paco Veiga, que está por ali, me parece. Rola no silencio das feridas o asobiar, no velo de gaveta en la de bonecos, como coiteladas profundas na carne e ollos reventados no desacougo, camiño na busca da auga do pan, fonte empedrada no couto do pilar. Na outra beira da Penamoura, onde os segredos son petoutos e o chao ten pegadas de cabalos, como éguas libres sobre o lombo, deste meu camiño na busca da Muruxosa, ese forno chantado no rebulir amarelo, chorimas de ventos cara ao burbullar deste meu corpo ateigado de merlas. Rola, meu aro perdido, rola, meu aro perdido, rola, meu aro perdido, rola como os ollos castaños dese camiño interminable que son as encrucilladas. Bueno, pois eu comecei lendo un poema de Avelino, O faro de Hércules. A carón do faro de Hércules, supoño que os que coñecedes Coruña e toda esa zona, sabedes que hai rochedos. Bueno, pois cada rochedo, cada pedra desas ten un nome, o mismo que teñen aquí as hortas ou, non sei, ou os cornellos e iso. Unha desas pedras chamase a Rabaleira. Según os percebeiros, é a pedra que mellores percebes dá en toda a contorna. Pois aos percebeiros está dedicado este poema. E comeza cunha cita de Mía Couto, que di: se queres escribir este país, aprende primeiro a lelo. Sobre a pedra da Rabaleira deslizan seus soños os percebeiros, sombras dunha esperanza que se quebra como a onda na crista dos rochedos, coiteladas de vida, coiteladas de sal.
Rabaleira ti es pedra, eles son carne, terra e vento, inmersos no mesmo mar. Sobre o teu ventre fecundo brincan, enchendo de vida o cesto dos soños, coiteladas de vida, coiteladas de sal, con sorrisos de escuma mordendo con furia, sedento de sombras en doce cantiga, vestindo de lágrimas un berro amargo, o mar os arrola, roubándolles a vida. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. No mar crecerán sempre rosas. Medre o mar! Medre! Bueno, e este... Isto é algo que a bobina, a corna, o carlou, cada sitio chamase de diferente maneira, é algo que no colectivo Inabequivitas, o que pertenzo, é como a nosa seña de identidade. E a donde imos espallamos un pouquiño de salitre. Grazas. Imos con que mundo. Imos ler o poema de Avelino, e xa me contarán ao final, seguramente xa o coñecen, se é actual ou non é actual este poema. Se nos escapamos na voz, porque o poema dá para iso, pois perdoade. Di así: que mundo de porcos, que xentes canallas, e que dose de longa pacencia para velas se fai falta. Os pobres vocexan, os ricos estalan de cheos, aqueles de cote traballan, e os outros, na mentras, tranquilos descansan, hasta o día que o pobo desperte e faga unha malla. Os vos obedecen, os sátrapas mandan, debaixos decentes, arriba morralla, que a Sanxa reprime das xentes honradas, pro, quizáis, o día xa chega da xusta venganza. Os cregos, herexes de lei sacrosanta, son demos que tollen os corpos e as almas, con verbas e feitos que son xudiadas, xibaritas voraces, non teñen conciencia cristiana. Políticos, pillos de malas entrañas, o pobo encadean e rouban e estafan, coa fame dos probes, enchendo súas arcas, goberneiros que mercan honores e venden a patria. Milites sin honra, medosos, recadan outra xerarquía e teñen privanza. Fomentan as guerras, se morren na cama, mentres morren os mozos variles na fera batalla. Médicos con títulos de eminencias raras a xente envelenan en vez de sanala, porque deste xeito máis cartos lle sacan e da ciencia facendo comercio non curan, que matan. Ruís mercadeiros, ladroses sin alma, cobran por diamantes a folla de lata e venden como ouro a simple quincalla. Fan fertuna e a presa son ricos, e medran, e campan. Malos escribanos que as cousas amañan, de xeito que a uns lles veña desgracia e a outros lles veñan riquezas e galas, enmarañan os tercios e quintos, as ventas e mandas. Abogados viles que o crimen amparan e o roubo, traguendo con leixes e trampas, pros vos a cadea, pros malos a gracia, porque son trapulleiros e o demo lles deu insinanza. Caciques aleibes, tiranos da casta de Dios, sin recelos afogan as ansias dos que teñen envoltos nas teas da araña, sin deixar que levanten de probes a frente cansada. Civiles que teñen de bestas a fama, a orden gardando e a lei do que manda. Son pior que bestas, pois son unha plaga que lle deron ao pobo e aínda lle obrigan pagala. Coengos e bispos que levan tapadas as mouras concencias con mouras albardas e viven somentes para encher ben a panza, xa volverá Xesús, teimaría brandir unha tralla. Raíñas, princesas, que a vida se pasan facendo xuntoiros con cregos ou gardas e tendo burdeles nas tépedas alas, inda gardan o seu privilexio de ser nobres damas.
Reixes que, non tendo de homes quase nada, alongan a estirpe o nome a prosaipa do cervo, sin teren que ver na fornada, teñen todos soberbias coroas de cornas galladas. Nobles e nobleza, canalla dourada, asento dos vicios, solar da vagancia, dos males noxentos, viventes estatuas, con blasós que se deron facendo de simples piratas. Señores feudales de forca pernada, donos de provincias enteiras que herdaron de ladrós que o foron na idade pasada, conselleiros de reixes banales e amigos dos papas. Cantas amesugas ten o que traballa para zugarlle o sangue que ás veces lle falta e para telo sempre na escura ignoranza. Cantos viven da xente que suda na brega diaria. Oh, pobo que sufres, con eles acaba, mais conta que o xeito non é cunha tralla, é con sarabea ben mesta de balas. Tes que ser redentor de ti mismo, acende a lumada. Nun mundo de lobos que rouban e matan, se é preciso facer monteiría, quedemos a gardas. Moitas grazas. Nova quenda do Cuarteto de Beira, que interpretará Sudamérica, unha peza musical de Nino Florenzo, un compositor francés que naceu no 1920. É Sudamérica, unha suite de danzas onde os aires populares de distintos países iberoamericanos son traballados de forma estilizada. É que consta de 4 tempos que a continuación nos van a interpretar. Entón, cando queirades, podedes volver a entrar.
recordo, nun dos documentais dicía que Meira podría, que tiña todo para ser un reino, polo talento destes 4 rapaces seguro que non deixa de ser, porque a verdade é que é simplemente extraordinario a interpretación que acaban de facer. Bueno, pois xa para ir finalizando pois a xornada, a acto, pois o noso seguinte conferenciante, Antón Santamarina, vai nolo a presentar Noemi Basanta Llanes. Noemi Basanta Llanes, que seguro xa coñecida por todos vos, xa que é veciña de Meira, pois cando lle pedí información para presentala hoxe aquí, pois pasoume un correo electrónico bastante, bueno, non bastante extenso, pero que sí que tiña bastante contido. E iba a elixir que cousas poñer, que cousas non poñer, e finalmente decidí por poñelo todo, porque creo que todo é importante. Entonces, pois, Noemi Basanta, doutorouse en Sociolingüística e Análise do Discurso aplicada aos estudios de xénero e sexualidade na Universidade de Santiago de Compostela. No ano 2019, unha tese titulada As formas cambiaron porque o mundo cambiou, construción discursiva e interseccional de entidades de xénero e sexualidade conversa sobre ligar, dirixida polo catedrático Xosé Luis Regueira. Mentre estaba rematando a tese de doutoramento, conseguiu un contrato como profesora de Lingua e Cultura Galegas na Universidade do Miño, en Braga, Portugal, onde permaneceu os 2 últimos cursos académicos. Durante a súa estadía nesta universidade, integrouse como investigadora no grupo Pragmática, Discursos e Comisado, dirixido pola doutora María Aldina Marqués, e como membro do Centro de Estudios Humanísticos da Universidade do Miño. Ao mesmo tempo, continuou colaborando co proxecto Corilga, do Instituto da Lingua Galega, no que traballara previamente a etapa da tese, desde 2012. Actualmente, integrouse como colaboradora externa desa institución e profesora titular de Lingua e Literatura Galega nun Centro de Educación Secundaria en Lugo, e imparte docencia no mestrado de Servicios Culturais da USC, no campus de Lugo. Como música, e este seguro que todos a coñecemos, forma parte do grupo Xavier Díaz e Aldofeira de Salitre, coas que editou os discos de Tambourín Man e Noró. Sen máis, deixo-vos con Noemi e con vocês. Boa tarde a todos e a todas. Vou ser breve, Antón xa me está metendo prisa, entón vou ser breve, pero sí que hai algunhas cuestións que creo que debo salientar del. A primeira é que para min é un placer enorme poder estar hoxe aquí na miña terra, en Meira, para recibir a alguén como o profesor Antón Santamarina que teño aquí ao meu lado. Antón é catedrático de Filoloxía Románica, foi vicepresidente do Consello da Cultura Galega, tamén foi secretario e foi director do Instituto da Lingua Galega. Nesa institución, no Instituto da Lingua Galega, foi onde o coñecín persoalmente hai xa algúns anos, cando tamén catedrático Xosé Luis Regueira, director da miña tese de doutoramento, me cedeu o seu espazo de traballo durante unha tempada. Foron algúns meses nos que compartín despacho con Antón e nos que puiden comprobar en primeira persoa o seu espírito de traballo absolutamente infatigable e tamén o seu compromiso coa lingua e a cultura deste país. É importante destacar que Antón constituiu un referente fundamental para a codificación da lingua galega. Non só participou na redacción das normas ortográficas e morfolóxicas da lingua galega, sino que tamén é secretario da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia dende o ano 1979 e académico numerario da Real Academia Galega dende o ano 1998. Sobre o seu traballo descansa a creación do vocabulario ortográfico da lingua galega, o Dicionario de Dicionarios e o Tesouro Informatizado da Lingua Galega. Codirixiu tamén o Atlas Lingüístico Galego e ocupouse da situación social da lingua, da etimoloxía, da didáctica e da onomástica. Por se todo iso fose pouco, supuxo unha peza clave na publicación do Cancioneiro Popular Galego de Schubert e Santamarina, que son 7 tomos nos que se recolle o traballo de recolleita, un traballo absolutamente extraordinario e que hoxe é indispensable para coñecer a nosa música e a nosa literatura tradicional. Moitas cousas boas se poderían dicir de Antón, pero se tivese que destacar só unha, sería o que eu creo que é a humildade que o caracteriza. A humildade de alguén que leva toda a súa vida traballando pola lingua, rodeado de libros e de música, nese pequeno despacho do Instituto da Lingua Galega no que eu coñecín.
Hoxe está aquí para contribuir ao coñecemento e á dignificación do poeta Avelino Díaz cunha conferencia titulada Algúns aspectos da fala de Avelino. Sen máis, cedo a palabra. Ben, eu creo que este acto debía de ter acabado cando acabou o cuarteto, pero voulle soltar o meu sermón. Espero que me disculpe que non queden moi aborrecidos das palabras que sintan. Cando aceptei vir falar aquí, fixeno coa condición de que tiña que ser algo sobre a lingua de Avelino e, ademais, que a miña intervención tiña que ser breve. Os comentarios filolóxicos están ben para unha clase de alumnos de filoloxía, pero para un público normal, como é o que nos escoita, aínda que seguramente é curioso, como se demostrou aquí, pois probablemente vai ser un pouco aborrecido. Así que, canto menos dure isto o sermón, mellor. Os saberes lingüísticos de Avelino véñenlle principalmente da súa infancia en Hórrea, desde 1897, que é cando naceu, e ali pasou os primeiros 10 anos. En galego é como foi socializado pola súa nai, pola súa familia, polos seus veciños. Durante esta etapa da súa vida, pouco máis contacto debeu ter co castelán, co que lle provén da escola, se é que ativo ali, que eu ainda non o sei exactamente. Os 3 anos seguintes pasous aquí en Meira, onde asiste seguramente á escola e onde se familiariza co castelán, e quizáis aquí tamén, sendo ainda un rapaz, é cando empeza a escribir, como di el, versitos en castelán. Pero a escola en Hórrea ou en Meira debeu ser moi pouca. Nuns versos de Pallaregas queixas, poden ir seguindo por eses papéis que lles distribuín para que lles quede constancia do que digo. Prefiro distribuílo así que non facer un PowerPoint sobre unha pantalla. Di el: mestres e escolas para min de cote foron esquivos e tan somente esa vida me deu a ler o seu libro. Na contestación que lle fai a Filgueira Valverde, saben que Filgueira Valverde no ano 36 estaba facendo unha enquisa entre os escritores galegos sobre cal era a súa poética, cales eran as súas lecturas, etc. Bueno, pois nesta enquisa de Filgueira, que realmente non é unha contestación, porque Filgueira non o considerou entre os poetas as que distribuiu o seu cuestionario, pero, con todo, Avelino Díaz mandoulle unha contestación. E di así: lenguaxe, os meus modos de expresión fican nas montañas de Lugo, na parte onde vivín os meus primeiros anos. Isto a base de relembros, pois xa dixen que levo 25 anos polo mundo. Estamos no ano 36. Dos 13 aos 19 anos, ademais do que xa aprendera na escola, recibe un baño de inmersión lingüística en castelán en Buenos Aires. Pasa despois outros 4 anos en Meira e logo, aos 23, volve xa para Buenos Aires definitivamente. Así é que o seu contacto co galego desta comarca comprende os 10 anos da infancia en Hórrea, máis os 3 en Meira, máis os outros 4 despois de mozo en Meira tamén. Supoñemos que os máis intensos e os que marcaron de maneira máis permanente a súa aprendizaxe foron os de Hórrea. A Meira de 1907 a 1910 e logo de 1916 a 1920 xa debía de ser daquela unha vila, probablemente unha de tantas vilas, como diría Cabanillas, vila podre, é dicir, onde había xa un pequeno grupiño de señoritos que renegaban do galego. Na miña infancia, a Fonsagrada era tamén unha vila podre neste sentido. Na súa madurez lembrase de Meira, pero é principalmente Hórrea o país polo que sente señardá. Evoca Hórrea en moitos dos seus poemas de Bezos e Pallegueras. E un deles é este soneto que teñen aí no número 2 e que lemos, non? É a cociña da aldea, é un soneto extraordinario. Garabullos e toxos a queimarse no lume, na garmalleira un pote donde ferve o xantar, lungaínzas e androllas penduradas no cume do caínzo dunha dona branco liño a fiar. Un neno que lle proien os olliños co fume, na mentras aconchega as músicas do lar, e ao falar a modiño como quen di un queixume dun velliño tulleito que se está por quentar. Tras dos tizós, sen medo,
sen medo a se queimar o gato, deitado, canta un grilo metido no burato, que ten entre a quentura das pedras da lareira. Inquedo pola nai, brúa un xato vermello, mas logo resiñado dentro do seu cortello, come unha presa d'erva que ten na cambeleira. Non sei se se acordan como eran as casas da aldea. Eu acordo-me da casa de meus avós. Estaba a cociña, mesmo na cociña estaba a manxadoira dos xatos. No inverno era moi frecuente que houbera longaínzas colgadas no caínzo. De inverno tamén había grilos debaixo das pedras da lareira. Ben, hai que ter un pouco en conta isto para entender ben o poema. Supoño que a casa de Avelino sería igual que a miña casa, igual que a casa de moitos nenos labregos da época. Non sabemos cando empezou a ler en galego. Despois da súa segunda volta a Argentina no ano 21, comeza a colaborar con artigos e poemas na prensa da emigración. É de supoñer que xa daquela tivese no seu ver unha boa colleita de lecturas, pois, segundo el mesmo confesa, en Quisa Filgueira, lecturas fago todas as que podo, seian cales seian, e destas lecturas ven a outra fonte dos seus coñecementos do galego e da formación do seu modelo de galego literario. Na mesma contestación ou declaración, porque non é, como dixen, contestación, que lle manda a Filgueira, tamén lle explica cal é a outra fonte do seu coñecemento do galego. Di, os meus modos de expresión afincan, ademais, do aprendido en Hórrea, en Meira, en algo do que leio. Se tivese que definirme por un xeito de expresión determinado, farío primeiramente polo do mestre Otero Pedraio, que é o que máis se aproxima ao xeito que falan na miña terra, según o meu entender é tamén o máis comprensible. Eu discrepo totalmente desta afirmación de Avelino porque, aínda que Otero Pedraio é un grande escritor galego, seguramente o maior escritor do século XX, e se cadra de todos os tempos, non é de ninguna maneira o que máis se aproxima ao xeito de falar de Hórrea ou de Meira, nin tampouco é dos máis comprensibles. Non foi Otero Pedraio seguramente o seu mentor principal, pero sí outros inconfesados nesa contestación a Filgueira que son doados de restrexar. Literalmente son moi visibles, por exemplo, as pegadas de Cabanillas, especialmente do Cabanillas da Terra Soballada, versos como este, que a liña número 3 dese papel que lles repartín. Irmáns, irmás, di Cabanillas, irmáns, irmás gallegos, dentro Ortega Lomiño, a Falla do Fouciño, fagamos revilar, resoan no poema de Avelino, érguete, que di, érguete pobo, fai das rellas dos arados, fouces e chuzos lle esvila, cueles as podres entrañas dos que te rouban e esquilman. Pero non as Cabanillas, nun poema Anduriñas, inclúe estes versos en que están as anduriñas de Pondal, a liña número 4. Salou pola miña terra, ides a pasar o brau, levade, ledas amigas, os ecos do meu penar. Hai un poema das anduriñas de Pondal estupendo que lle recomendo que lean. No poema que aí figura con número 5, Cousas do ceo, cando escribe Deus ao escoitalos ficou algo inquedo e dixo Carafio, ora que son vello estou vendo cousas que non sospeitaba de velas no ceo. Recórdanos un poema ben coñecido de Curros Enríquez, Mirando ao chao. Os que son lectores de Curros Enríquez saben de que falo. En este poema, que é o que teñen aí na liña número 6, Corazonciño de Delor, di el, meu Delor, meu compañeiro, comigo vai, con el vou, non o deixo, ni me deixa, xuntos marchamos os dous, Delor meu, se cando me faltas ti, semella que non son eu. Está presente o poema de Rosalía Unha vez te vin un cravo, como terán descubertos que son lectores de Rosalía. E así podríamos seguir con Noriega e con outros, non? Pero non son as influencias literarias o que nos importa aquí, senón o feito de que a través das súas lecturas completou a súa aprendizaxe do galego, en especial no que se refire á ampliación do vocabulario, digamos, da esfera intelectual. O caso é que o caso do galego literario tiña daquela
engadido un problema das contaminacións co castelán, en especial tiñen engadido, ademais, dos problemas de contaminación co castelán, o problema é que daquela non había gramáticas nin dicionarios e eran as lecturas das obras de outros autores máis ou menos consagrados os que orientaban sobre o modelo dun galego canónico. E por aí é por onde Avelino Díaz completou a súa formación no que se respecta á consolidación dun galego literario persoal. Nesta aprendizaxe hai que incluir tamén algúns dos vicios do galego da época derivados dun diferencialismo malentendido. No seu bo galego de Hórrea, por exemplo, ou de Meira, dicíase cheo e chea, e así o fai el cando usa estes dous adxetivos, sen ese i intermedio que incorpora, en cambio, noutras palabras como o tarreio, o paseio, a aldeia ou leial, que usan moitas veces. Ás veces de maneira inconsecuente, como poden ver aí nese poema, nese trozo de poema que menciono. Non sei se é o número, debe ser o número 7. Danme coa súa presencia, ledicia, as aboleias, e a continuación é coas acesas candeas, os vagalumes, lucencia. Non se trata aquí de facer censuras do galego de Avelino, que ten un aprobado moi alto, senón de comentar algúns trazos do seu galego, principalmente do vocabulario, que son claramente daqui da montaña de Lugo. Eu, que tamén son como el da Galicia da Brosa, soanme familiares algúns trazos fonéticos e morfolóxicos que seguramente sorprendan os lectores de outras zonas de Galicia. Por exemplo, di el estein, el esbein, que fora daqui da montaña de Lugo se usa pouco. El usa tamén ás veces teñen e veñen, pero usa espontaneamente as súas formas daqui peculiares, tein, vein. Pero son especialmente palabras soltas as que me interesa comentar. E hai unhas 40 ou 50 que merecían un comentario. A maioría delas son propias do galego da infancia de Avelino e compárteas comigo. Por exemplo, as da liña número 8. Coucipar, chaila, furnigas, xardesco, xostra, pipelo, estivo, xieiro, rabeno. E outras, en cambio, non as comparte comigo, pero son coñecidas tamén pola Ribeira de Piquín, Aníbal Otero rexistrounas, ou por Abadín, dá conta delas, por exemplo, Iglesia Alvariño. E vou comentar algunhas destas palabras que sospeito que na súa maioría xa deixaron de ser transmitidas, e que un lector de Avelino Díaz que non sexa da miña quinta, ou eu tiña 5 anos cando escribiu el de Bezos, vai ter dificultade para entender. Foron desaparecendo de circulación porque unhas veces a cultura material e espiritual deste país mudou moito e deixaron de ser necesarias, e outras veces porque as palabras castelás entraron en competencia coas autóctonas e mandaron ao esquecemento. Como eu non son nativo daqui, non podo asegurar daqui de Meira ou nin de Hórrea que sexa certo ao 100% o que diga. Extrapolo para aquí, polo tanto, que ocorre con estas palabras e outras semellantes na aldea onde eu nací. Vou comentar 10 palabras nada máis. A primeira delas é cellanta. É unha palabra que eu descoñezo. O mellor hai alguén no público que o oíu algunha vez e se hai que levanta a man e me diga que é. Cellanta. Cellanta. Teñeno aí no papel que distribuín. Di el, 12 arume de fientos de carqueixas e cellantas que medran xunto aos regueiros polas lombas e as vagantas. Ningún dicionario rexistra esa cellanta. Se cadra algún dos presentes, como digo, pode informarnos do que é. O contexto dinos claramente de que se trata do nome dunha planta que probablemente é do monte, ademais, como a carqueixa e o fiento, que veñen aí na mesma liña, que non é de prado ou de leira, polo tanto. Pero non hai rastro dela en ningún dicionario. Non. Eu mirei todos os dicionarios, mirei todas as bases de datos que hai, de datos de nomes de plantas, que hai varias, resisten os nomes vulgares de todas as plantas da Península Ibérica, e non atopei nada.
A palabra podería conter unha errata, pero o máis probable é que estea ben, e que sexa un nome local. Está ben certamente as 4 últimas letras, porque ten que rimar con vagantas. Así é que nos quedamos co significado vago de planta, non sabemos se é arbustiva ou herbácea, pero nada máis, non podemos saber de que vai. Vou agora con unha palabra interesante, a palabra nécora. Téñena tamén aí, imos ler un poema. É unha palabra menos enigmática. E, como digo, a primeira é a nécora, que atopamos neste bonito poema que imos ler agora. Transcribo o poema inteiro porque hai outras palabras ao principio e ao final que nos axudan para interpretala correctamente. O poema di así, chamase Miña xoia. Xa o sei, Anxeliño, teu pai deixoute soia, emigrou. Tua nai foise pro alén, morreu. E agora, garridiña, quen che canta rou rou. Quen tabala no bercio e te agarima. Quen pon estrelas de bicos nas tuas meixeliñas. Quen te garda, xoiña, cos capizos zolados do teu faldrillo vello. Cos capizos zolados do teu faldrillo vello, fixeches un embrullo que ti chamas moneca e cantaslle cantigas na túa media lengua, amodiño, amodiño. Mas quen che canta a ti, meu anxeliño, no teu coliño tenro, amorosiñamente faslle niño e óllala docemente e aválala cun mimo, pro quen tabala a ti, meu anxeliño. A nécora, insensível á tua doce tenrura, non se rí, nin te mira, nin te escoita, nin tan siquera chora, dorme sempre. Seu corpo de capizos agasallas cos teus biquiños, mas quen te bica a ti, meu anxeliño. Para a tua nécora tes amor infindo e deítala no colo e acóchala nos teus braciños e gárdala como un tesouro cun profundo agarimo. Pro quen te garda a ti, meu anxeliño. Cando de nai precisas, xa quixo o teu destino que sin ter nai te fagas amorosiña nai dunhos capizos. Os biques e os avales e os gardes e lles cantes amodiño, amodiño, arrou, rou, arrou, rou. Sin te decatar, prove paxariño orfo e sin niño, que non tes quen te bique e te avale, quen te garde e che cante e che done tenrura e agarimo. Miña xoia, anxeliño, as cantigas das nais aos fillos seus e as túas a moneca, tería que ouvilas Deus, pro Deus está xordo ou adormecido. Ben, o poema está no texto que editou o Benigno Fernández Salgado e aparece que está incluído nun inédito Rolanza. As palabras nécora volve a aparecer noutro poema de Pallaregas. No libro de Benigno Fernández Salgado inclúense 4 traducións e en 3 delas dase como equivalente de nécora, boneca, e di muñeca na traducción en castelán, poupée na traducción francesa, doll na traducción ao inglés, e na traducción alemá dáselle unha traducción un pouco máis libre, perle, que significa doa de colar. Podería valer. De feito, os dicionarios recollen o sentido de boneca para a palabra nécora, pero a min faiseme moi raro que o autor use moneca e nécora como sinónimos no mesmo poema. O sentido que se lle daba antes, que lle daban antes as xentes de por aquí as palabras nécoro, nécora, e que con certeza é o que lle debo Belino neste caso, é o que aínda sentín eu de neno e que está en varios dicionarios, é neno pequeno de colo. Aquilino Iglesias Alvariño usa varias veces, dice, chora un nécoro pequeniño. Cotarelo Valledor, que tampouco é de lonxe de por aquí, usaba, dice, vosté é máis parvuliño que un nécoro. Neste sentido, é no único en que creo que se pode entender tamén a nécora de Belino Díaz. Hai, ademais, indicios bastante claros dentro do poema de que se deben entender así. A boneca é poéticamente unha verdadeira nécora, é dicir, o bebé da neniña orfa. Da mesma maneira que a orfa se volve a verdadeira nai dos capizos, como di así, quixo teu destino que sin ter nai te fagas amorosiña nai dunhos capizos. Se é a nai dos capizos, os capizos son a nécora, é dicir, a neniña da orfa. Ou seja, se le a nai, os capizos son a nécora, o bebé, e non a boneca. É dicir,
No dicionario está a palabra nécora, co sentido de Mónica desde o ano 13, xa desde Bamón de Lores, un dicionario que publicou a Academia. Pero eu teño as miñas sospeitas de que foi incluída erróneamente. Vou con outra palabra. Istar. Aparece nestes versos de Érguete Pobo, que son os que, bueno, agora van seguindo xa alfabéticamente. Dice: colle pesantes martelos e deixaos cair en riba dos cráneos dos desleigados e esmagos para que non vivan. Istos cans que nos palleiros ladran na noite tranquila para que adenten os canallas que che rouban tua riquicia. Na escolma que lle mandara a Filgueira Valverde 11 anos antes, xunto coa súa poética, é dicir, como entendía el a poética, en vez de ista, decía ceiba. E eu creo que coa corrección o texto gaña, porque ceibar significa soltar, en cambio istar significa embizcar, é dicir, encirrar os cans contra alguén. Na Fonsagrada, para embizcar o can, usábase o demostrativo esa, ou esta, que se convertiu case nunha intersección. Esa león, por exemplo, e dicía un can que se chamase león. En algúns sitios incluso lle pode comer a sílaba inicial, e din sa. Quen non entenda, quen non este ao tanto disto, non poderá entender un relato que transcribe Damas Alonso dun informante dos Oscos. O narrador refírese a dous veciños que lle fixeran unha falcatruada. Non hai lingua no mundo que teña unha cousa semellante. Bueno, vou con outra palabra, esvilar. Non sei a cantos lle sona a palabra esvilar por aquí. Ben, é outra palabra que figura no mesmo poema Érguete, que é esvilar. Non sei se hai que escribila con B ou con V, porque non lle sei a orixe. E di: fai das rellas dos arados fouces e chuzos e esvila coelas as podres entrañas dos que te rouban e esquilman. A palabra é viva noutras partes da montaña. Pola Fonsagrada usábana principalmente co sentido de mondar un oso, quitarlle todas as frebas ata deixalo pelado. Aníbal Otero recolle con algún sentido máis na Ribeira de Piquín. Dice el: hablando de las nueces, quitarles el ruezno. O ruezno é a casca de fora, a cáscara esa verde. Bueno, e dice tamén, sigue Aníbal Otero: hablando de castañas, sacarlas de los erizos. Hablando de un hueso, montarlo. Enrizar significa quitar a las castañas su película interna. Ben, pois o esvilar da estrofa de Avelino referido a entrañas non cadra moi ben literalmente co sentido de pelar ata deixar mondado. Pero como hai que entendelo de maneira hiperbólica, o sentido de arrancar a trozos as entrañas sen deixar nada, pois vaille bastante ben, non como quen esvila un oso. E é unha idea difícil de traducir, por iso as 4 traducións que mencionei antes discrepan. Por exemplo, a traducción alemana dice ausschlitzen, o sea, esfólallas entrañas. A francesa dice repand o grander, é dicir, éstrallas por fora. O inglés dice cut out, o sea, estírpallas. Benino non as traduce, Benino Fernández Salgado parafrasea un pouco o sentido. Eu creo que a traducción de Rutherford ao inglés é a que se aproxima máis, é dicir, arrincar a pedazos, neste caso. Ben, outra palabra, garelo. Van seguíndome polo esquema que lles... Chamoume a atención esta porque non cadraba co sentido que eu lle daba. Aparece polo menos 2 veces en Debezos, unha en Debezos, Natureza Viva, e outra en Pallaregas. Dice: se falaran os garelos, saberíase na aldea o que pasou entre o millo, o que sucedeu na leira. No outro sitio dice: iban en busca da cabana e chaila, donde a pousar e sementar garelos de millo novo. A acepción que eu lle daba a esta palabra era de feixiño, é o que usamos na Fonsagrada. Por exemplo, levaba un garelo de leña na cabeza, levaba un feixiño de leña na cabeza. Vale.
Pois ben, recollo tamén así, con este sentido que lle dou eu, Varela Enlle no léxico galego de Asturias, feixe pequeno. Pero está claro que, aínda que a palabra poida ser a mesma, o garelo da Fonsagrada non cadra ben co garelo de Hórrea ou de Meira. Desde Sarmiento hai varios garelos no dicionario, pero o que lle vai ben o sentido destes versos é o que recolle Aníbal Otero na Ribeira de Piquín, tallo de maíz verde. É unha gareleira tamén que usa unha vez Avelino Díaz, é unha leira de millo, ou sea, unha millarega, e é posiblemente invento del neste caso, non o sei. Di el, a nena vai entre o millo, o vento cántigas novas enfía na gareleira, é dicir, entre os pés de millo. Vou con outra palabra máis, marola. Tamén se cadra lle fai tropezar a un lector moderno que non sexa de Hórrea, a min pasoume. Os de Hórrea confirmarán se aínda se usa ou xa non a marola e o seu derivado maroleira, ou os de Meira tamén, non sei se é de Meira ou de Hórrea. Di el, decote no mes da sega, beso estivo pallarega co afán de xuntar unhas marolas para logo trocar en bolas de bon pan. Ben, pois a marola que se coñece máis é un nome propio, é dicir, un trozo de mar que hai entre a Torre de Hércules e o Cabo Prioriño, e é moi perigoso, segundo dio cantar, Moreniña por Tevere, paseo mar da Marola, a pique de me perdere. E fai no Avelino Díaz, converte-o en nome común, como se ve na estrofa que copio, di, viñeron ventos aleives, fero ergueus o temporal, bateron na miña dorna as marolas e os orzáns. Pero o que nos interesa é a primeira marola, que polo que se pode deducir é unha espiga que se desprende da palla e que queda estrada polas leiras despois de segar ou de facer os mollos. Naturalmente, a maroleira, que é probablemente tamén invento de Avelino, é a axuntadora de marolas, ou seja, a espigadora. Di el, pallarega maroleira, que precuras pola leira, colleitar as rabenas espiguiñas que tronzaron as foutiñas. Bueno, outra palabra, e xa me queda. Sí. Sí, unha marola. Non é unha espiga sola. É un molliño de espigas, vale. Pero ela di xuntar unhas marolas. Ben. Vamos con outra palabra, gambón. Aparece nesta pequena estrofa que lles copio. Amoras das silveiras, meleiras de vellón, os niños dos paxaros e troitas en gambós. Documentase só unha vez e non aparece nunca máis con G en toda a literatura galega. Con C, é dicir, con K, o inicial, cambón, está nos dicionarios e figura tamén en moitas obras co sentido de gancho ou de rangueiro, ou instrumento que acaba en forma de gancho. A idea que quere expresar aí é a que na Fonsagrada dicimos a palabra cambeiro, que é unha galla de salgueiro no que os pescadores iban ensartando as troitas que pescaban polas galas. Eladio Rodríguez recolle tamén a palabra con esta forma en Castroverde, con C inicial, pau, con gancho para enganchar unha xugada ao tiro. Así que debe de ser unha palabra de por aquí, xa da terra xa. Outra palabra máis, quedan poucas xa, apoupar. Está bastante documentada nos dicionarios en textos literarios. Curros usa co sentido de lanzar improperios contra alguén, insultalo, o que di en castelán abuchear. Dice Curros, anque me apoupen anque a porta se matran, que teño de entrar na igrexa do convento. Anque me abucheen, diríamos en castelán. Leiras usa o verbo cun sentido moi diferente, no de hinchar, aumentar de volume, abultar. Nos dicionarios galegos este sentido retóllese tamén co sentido de opar. Di Leiras, mentras no mundo haxa carne, está falando da... Bueno, era un pouco erótico que aquí describe Leiras, pero non... Bueno, estamos entre xente maior.
Mentras no mundo haxa carne tentadora como esta, coa cara tan de santiña e con tan lucias guedellas, e así co seo apoupando como pan cando leveda, hase poder rir o mundo das vixirias e coresmas. Pero o sentido que ten nos versos de Avelino Díaz é o que está máis próximo ao etimolóxico de andar ás apalpadas. Eu non me acordo xa moi ben se na Fonsagrada existe a forma primitiva tal cal apoupar, pero temos unha forma derivada, apoupiñar, que significa eso, andar ás apalpadas. Cando un está ás escuras, ou dicíase, por exemplo, cando as vacas tiñan os pés doloridos que andaban apoupiñando tamén. E di el, as mans atericidas na escuridade apoupan. Fico nesa inquedanza do que no escuro apoupa e agarda en noite pecha aquella lume aurora. Por lo tanto, apoupar era apalpar, é dicir, está moi cerca, ademais do etimolóxico. E vou ca penúltima palabra, sieiro. Aquí donde dá o sieiro é donde eu quero dormir o meu sono derradeiro. Por se non adivinharon o que quere dicir esa palabra, estas palabras de Lence Santar, seguro que lles axudan, copiéielas aí, di Lence. Noso amigo don Ricardo Paz, da Lagoa, no Concello de Pastoriza, ten unha chaqueta de saial cardoxo que mesmo namora vela. Con ela pasa de cote polo inverno a serra da corda e non entala o sieiro, nin se molla, aínda que chova as caldeiras. É dicir, polo tanto, o sieiro é un vento moi frío capaz de entalar, ou sexa, de conxelar a un. Aníbal Otero rexistra a palabra e deu para ela unha etimoloxía moi bonita. É dicir, se llama así al viento nordeste según la etimología popular porque es tan frío y penetrante que llega hasta el seno, hasta o seo. Pero, desgraciadamente, despois desdíxose da etimoloxía porque Corominas, no seu dicionario etimolóxico, afirma taxativamente que sieiro é evidentemente de sidereum, é dicir, un vento sideral, que ventos, cando o ceo está moi claro, cando vai este vento que conxela, que chega hasta os osos. Ben, aínda que Corominas dá esta hipótese que tamén é bonita, pois para min a hipótese ainda está por dilucidar, por confirmar definitivamente. E vou ca última palabra, pavea. Di el, logo entre as paveas, olleida garrida, xustillo marelo, náguas de puntillas. Di máis noutro sitio. Ven as leiras frutecidas con espigas farturentas, si boas fadas te guían, pros sucos da miña leira, habemos de ter os dous unha festa entre as paveas. Bueno, xa se decataron que non se trata das paveas de comer, que se envergan na frutería. Para entender ben o sentido temos que ter en conta que o namorado e a namorada na primeira estrofa están nunha leira de trigo ou de centeo ou de avea, porque di o vento cantaba mentras iba peiteando cabelos das preñes espigas. Estamos nunha leira de algún cereal. Querese dicir que a mesa aínda non foi segada. Se temos isto en conta, temos que descartar o significado que lle dan algúns dicionarios. Dice pavea, gabela de palla segada, ou seja, o trigo xa deitado, ou o centeo ou a avea. Ou cousas parecidas, como tamén hai que descartar o sentido que lle dá Díaz Castro, que era daqui de Guitirí, de cerca, dice, gran puñado de paja que se siega de unha vez. Nos dicionarios o sentido máis aboado é o de puñado segado ou de gabela, é dicir, serie de puñados todos xuntos e estendidos antes de facer os mollos. Pero Aníbal Otero dá esta outra definición, dice, tallo de los cereales antes de ser segado, en Barcia, que coincide coa que dá Rielo Carballo, que era de Polo, dice, el tallo de cualquier gramínea. Nos dous casos, Aníbal e Rielo son as pallas antes de seren segadas, é dicir, neste sentido, a idea de palla antes de ser segada é como temos de entender tamén nestes versos de Iglesia Alvariño, que era daqui cerca tamén, como sabe, non?
anda un vento neniño nas silveiras, a de prender cos merlos a flauteiro nun chifre verde de paveas de aveas. O sea, se se pode facer o chifre, quer dicir que a pavea está verde, non? Non sei se a palabra ainda está viva por aquí, pero, ben, se alguén a recorda, é difícil que teña ocasión de actualizala. O trigo e o centeo, e máis aínda a avea, desapareceron, ou case desapareceron. Eu, ano pasado, fun desde San Martín de Suarna hasta San Case, non vin unha sola almeda no mes de agosto, quer dicir que debe haber, supoño que aquí por Meira debe pasar polo estilo, non? Bueno, o que quero dicir é que os nenos que teñan 10 anos como os abelinos non teñen ocasión de facer frautas de paveas, nin os abelinos de 20 anos e as súas namoradas teñen ocasión de ir estouciñar entre as paveas, porque xa ninguén sementa a tales aveas. Ben, poderíamos seguir falando de palabras. Na lectura que volvín facer de Abelino para facer esta charla, fixen unha lista dunhas 40 ou 50, fixándome zonas que me resultaban familiares, porque sospeitaba que era só da montaña luguesa, e tamén algunhas que para min resultaban pouco transparentes e que me obrigaron a ir aos dicionarios ou facer as miñas deduccións do contexto de Abelino. Como ven, este é un tema aberto, falei só de 10 palabras e podería seguir falando de outras 40 ou 50 que me chamaron a atención. De facelo, votaríamos aquí a tarde e parte da noite, e sería moi tedioso. Espero que con esta mostra, con todo lles abrise o apetito de volver a ler a Abelino e demorarse saboreando o sentido e tamén as connotacións de cada palabra, e de seren descoñecidas sintan o aguillón de intentar saber o que queren dicir. O seu galego é certamente, como diría Otero Pedraio, a quen tanto admiraba, moi celmoso, e sen dúbida porque tiña aínda unhas raíces labregas moi vivas. Obrigada, Antón, pola charla. Vamos con un pouco de retraso, mas temos uns minutos por se alguén ten algunha dúbida, pregunta, o que sexa. Ben. Sí. As cellantas. Eu fixe. Sí, pero el mete entre os fientos, entre os fientos e as carqueixas. Ten que ser... Sí. Sí. Por eso, non sei, eu... Sí. Bueno, ese sufixo ato non aparece moitas veces, pero... Sí. Ne, o sea, o mellor é o comezo da palabra neno é unha terminación así que lle buscou a xente, non expresiva para... Sí, non me metín na etimoloxía, só me metín na explicación, é dicir que para explicar que non é boneca, o que é neno, o que quere dicir el. Sí. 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 No sentido de tirar para que vayan sí. a facer mal, senón de espantar, de sí. espanta de oír do pañeiro. Sí. O galego, por exemplo, sí. pois, exemplo, no sentido de desperto, de fácil, de ilusionado. Por exemplo, sí, pero é un adxetivo, aquí non nos vale. Aquí é claramente substantivo. Claro. En
Sí. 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 Gambón, sí, Gambón. Sí, bueno, é que cambo é esa palabra. Sí, o que pasa é que hai algunhas palabras que teñen sonorización inicial. Non sei, ti non fuche alumno meu de filoloxía románica, pero hai un libro inteiro que se chama Sonorización inicial. Bueno, hai moitas palabras que teñen a oclusiva inicial sonorizada. Chamoume a atención que usase esta palabra con sonora. O sea, unha palabra ben conocida é gato, que en latín era catus. Eso é na maior parte da Península Ibérica con G, non con K. Pero hai moitas palabras que sonorizan ao principio. Pero é unha rareza que a palabra cambo en galego sexa con G. Pero non a inventou. Sí. Sí, está no mesmo caso. Está no mesmo caso. Mira, a fillanza, o que se dice aquí, que merden os regueiros, as lombas e as barrancas, debe de ser unha gramínea que se chama a renatel. Hai moitas especies, o xénero é a renatel. A renatel torei é máis común. Pero ten que ser eso, polo contexto volto. Polo contexto, sí. Sí, pero, bueno, é unha hipótesis. Había que saber, ir a Hórrea e consultar con un vello ou cunha vella que nos digan exactamente que planta é. Podemos especular que é unha erva ou que é unha cousa arbustiva ou que sexa, pero eu non me atrevín a decir máis que eso, que é unha planta é pouco máis. Sí, sí. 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 Toxos e fieitos e carqueixas rozábanas para estrar as cortes. O mellor é tamén esta, non sei. Bueno, mellor non especular, que... Eu, a ver, só estaba que, bueno, sellante non me soa de nada, non que eu ia nai, nada, non me soa tal palabra. Pois as outras, Nécora, sí, Nécora falaba xente maior, a miña mãe e todo, utilizábalo como muñeca de trapo ou de pau. Sí. Hai unha Nécora aí, mira, hai outra unha Nécora de tal, non faz, fica que Nécora non estaba a texto, tal. A Nécora, todos utilizábalo como muñeca. Nécora, sí, despois a palabra estar, por suposto, se utilizando, estar os casos, ou estar as ovellas, cando se meten, esas as ovellas, se van, pois, a veces, ou a par, estar os casos tamén. A palabra é, ou espigar é moi común tamén, espigar os sobrinhos, que estamos noutros, sí, pero aquí non... Espigar tamén era cando, nas terras, estaba ali, aí onde están espigando, e se espiga non faz nada, o sea, cando estaba intentando regar os baixos, Pero aquí non é esvilar orizos, é esvilar as entrañas a un... Sí, era así tamén, que tamén ficaba así, cando estaba trabalhando a terra, estaba así, espila, non está feito nada. Ou sacando a mano, e cando non facía nada, pouca cousa, non sí que se utiliza. Garelo, por suposto, garelo é maíz, e sobre todo maíz non. Se utiliza moito máis do millo, non. Se utiliza. Marola, por suposto, Marola ahora non hai porque non hai que apañar, pero as espigas que os negros mataban nos apañar marolas, as espigas que quedaban soltas unha vez que se referían os mollos, había apañar marolas, e pues apañar espigas e facer marolas. A talas así, e levar as talas, que máis marola. Gambón non me sona de nada, a mí non me sona de nada. A poupar sona pero no sentido como xente, como a consagrado, poupando. Pero non se utiliza moito, pero vamos señores, pero nese sentido de ir palpando hasta palpar. Si eiro non me sona de nada, é pavía, sí, pavía é moi común, o sea, diferente ao cereal, efectivamente, é que non hai que quedaron de 4 paveas.
tampouco, nada, xa non deu nada, unhas podeas horas. Xa, sí que non identificamos. Bueno, pois alégrome que ainda vivan as palabras esas. Non está vivo, pero Sí. Algunha outra cuestión? Pero tamén a opinión sobre a calidade literaria da obra de... Eu opino que é moi desigual. Ten cousas moi boas e bonitas. Por exemplo, algún destes poemas que a nena esa orfa, a Nécora, é un poema extraordinario. Pero pois ten outros poemas un pouco prosaicos. É un poema moi desigual. Vamos, un poeta desigual, na miña opinión. Eu quería saber, xa que temos aquí, que nos explicase mínimamente as líneas de investigación, se que hai alguna, sobre esta xente que desenvolveu todo o seu traballo fora de Galicia, especialmente en Buenos Aires. A ver, non entendín ben a pregunta. En faulla en sentido directo. Sí, fai non sentido, claro. Para cando se vai recuperar esta xente que fixo todo o traballo? Non sei. Non sei. Eu dedícome ao que me dedico, non fago estudios literarios. Quer dicir, se iso é un reproche contra min, pois non sei, a miña dedicación a Avelino Díaz é moi circunstancial, moi pequena, non? Pero hai moita xente que se pode dedicar a estudios literarios, pero eu non son o responsable de todo eso. Eu non facía responsable de nada, ao contrario. Eu estaba preguntando a vostede, que como estudoso, se ten coñecemento... Non teño... Bueno, eu sei o que está facendo Benigno Fernández Salgado, sei os libros que publicou, a antoloxía que fixo en varios idiomas, e agora os 2 cadernos que sacou de estudios sobre Avelino, pero fora deso non estou moi ao tanto. Bueno, entón, para acabar, vou facer un, Antón, Vale. e que ten que ver con ese coñecemento, ten que ver con ese coñecemento que tes do cancioneiro, non? Eu, lendo algunhas cousas de Avelino, ás veces tiña a sensación de que boa parte dese imaginario, non, pois tamén está en Avelino. Por exemplo, estaba pensando nos xustillos marelos que aparecen aquí, non? Entón, eses códigos, non, que tamén aparecen na literatura popular e que ás veces intúo que se ven en Avelino, non sei se percibiches iso, se non... El non o menciona na súa poética a Filgueira, pero na lectura dos textos del moitas veces vese que hai lírica popular, vamos, ou a poética das cantigas populares. Pero, bueno, non fixen unha lectura así demorada nese sentido, buscando raíces populares nos poemas de Avelino. Non sei, terei que facer unha lectura nova, pero non che podo contestar. Seguramente sexa un traballo bonito de facer ese, porque... seguramente. Sí, porque ás veces non é tanto a métrica, porque as métricas ás veces si hai coplas, ben se coplas, unhas, bueno, mellor feitas, que refírome, bueno, máis axustadas ao tradicional que outras, pero a mí o que me chamou a atención é o imaginario, o código, non? Que ás veces sí que reproduce ese código popular. Eso, en calquera caso, non ten nada equiparable, por exemplo, a Leiras Pulpeiro, porque Leiras Pulpeiro fai o estilo popular, parte da obra poética de Leiras Pulpeiro é calcado do poemario das cantigas populares. Eso é máis difícil de percibir aquí nos poemarios de Avelino. Seguramente, si teria que facer unha lectura e, bueno, pues, coñezo bastante ben o cancioneiro popular e chocaríame, non? Pero non me fixei niso, concretamente. Algúnha outra dúbida, pregunta? Bueno, deixarémolos descansar, non? Exacto. Obrigada, Antón, e continuamos. Esta clase express sobre Avelino,
Como todo se acaba, neste caso o levou máis que a nunca, este acto non ia ser menos. Para despedirnos, insistir no agradecemento a todos os que hoxe estades aquí, xa que sen vos este evento non teria sentido. Sobre todo, se me permitides un consello, que tamén eu mesmo que podo aplicar, pedirvos que non deixedes de asistir a este tipo de cousas, xa que aparte de ser bo para un mesmo, que nos xunta e nos dá a oportunidade de aprender cousas novas, como foi hoxe vocabulario e moitas outras cousas, non é menos importante o reconhecemento que se lle dá ás persoas que se esforzan e traballan sen pedir nada a cambio, que neste caso foron os integrantes da Asociación Avelino Díaz, para os cales volvo a pedir outra vez un forte abrazo. E agora, si rematamos, pola miña parte foi un placer compartir este hermoso día con todos vos, un orgullo. E nada, unha aperta para todos. E non marchedes porque ainda temos aí pendente unha merendola que nos ten preparada a asociación. Entón, vémonos agora. Vale.